Vai a cabo, pero que taza máis molona. De onde sacaches? De Mans do Mar, empresa especializada en merchandising deportivo e personalización textil que fabricará a túa idea. Tamén lle encarguei uns chaveiros, uns banderíns e un par de bufandas de equipos que me molan bastante. Mans do Mar, Merchandising deportivo. Mans do Mar, como mola xa che digo. Somos Dani Cabo E Eros López. e isto é... Non vale furar. Moi boa xente, que tal, como estades? Un día máis aquí. Eros López, que tal, como estás? Moi ben, moi ben. Un pouco de choiva no camiño, pero moi ben. A choiva dá igual tendo esta entrevista espectacular e esa camiseta espectacular, Do Marte, Ollo, Camiseta retro do Marte. Hoxe, como ben dis, temos un invitado de auténtico luxo, porque temos ao capitán da Ourense. Unha lenda xa do club, toda unha institución que eu creo que lle van a acabar poñendo unha estatua. Sí, señor. Temos con nós, nin máis nin menos, que a Viti, Víctor Nieves. Como estás, Viti? Grazas por vir. Moi boas, moitísimas gracias a vos por convidarme. A verdade é que un placer estar aquí compartindo este ratiño con vos. Moi ben, pois que tal o camiño? Porque a carretera estaba fea, Pois jodido, a verdade é que costoume chegar, pouco máis e tiven que dar a volta, pero bueno, si aí que estamos ao final, así que a disfrutar. Sí, señor. Pois nós sempre empezamos polos inicios, Viti. Temos poucos datos sobre ti. Sabemos que estiveches aí en juveniles no pabellón, tamén no Club Deportivo Ourense. Pero contanos como empezaches no mundo do fútbol, cando eras pequeniño, non? Xusto, sí, comecei no meu pueblo, en Celanova, pois en idade alevín, benxamín. Non empecei moi novo, porque sí que, bueno, non sei se sabedes, eu son a miña nai é colombiana, o meu pai é galego, chegamos aquí cando eu tiña 5 anos. E por que pon que naciches en Venezuela? Porque nacín en Venezuela. Sí, meu Vaya pai. historia, Sí, son de sangre galega e colombiana, nacido en Venezuela. Meu pai emigrou a Venezuela, a miña nai emigrou de Colombia a Venezuela, e ali nacimos meu irmão e eu. Sí, señor. Eso, cheguei aquí con 5 ou 6 aniños e foi cando comecei a xogar o fútbol no Celanova, xusto. E como foches, bueno, un pouco esa progresión ata despois chegar ao pabellón en xuvenís e ao C de Ourense. Tiñes que darlle ben, Viti? Bueno, eu sinceramente creo que era un pouco máis a nivel físico, sempre fui un pouquiño máis rápido, máis alto, máis forte, entón destacaba un pouquiño por eso. Recordo que en idade infantil, por xogar co colexio en diferentes colexios de Ourense, Regal, que é un entrenador pois moi mítico en Ourense, puxose en contacto cos meus pais para xogar en Club Deportivo Ourense, e ala fun, sendo infantil. Xoguei, sí, en infantil de Galega, o meu primeiro ano ali en Club Deportivo Ourense. Que estaría Ourense en, que, segunda división? Ou non, Terceira claro. para ascender, sí, 6 anos de... E como fuches medrando aí? Xa xogabas que xogabas medio centro, non? Mais ben. Media punta, dianteiro, sí. Viti goleador. Rematador. Cando era novo, por eso, polo que vos lo digo, non? Que tiña así esa capacidade física de ser moi rápido, pois moi potente, era bastante alto, pois tiña bastantes diferencias cos demais, pois nese aspecto, metía bastantes goles. Entón xogaba de dianteiro, media punta, interior, sí, en idade infantil, cadete, juvenil incluso. En juvenil tamén? Sí. Ollo, Entón marcabas bastantes goles. Empecé a deixar de marcalos canto máis anos cumplín, por eso fun retrocedendo. Ten sentido. Exacto. Sí. Pero sí, de pequeno marcaba bastantes goles. Incluso con 17 anos xa xogas en preferente co filial do C de Ourense. Como foi ese salto? Sí, aí tivera que tomar a decisión de ou marchar para o pabellón de división de honra ou quedarme pois disfrutando de xogar cos maiores en preferente co filial do Club Deportivo Ourense, e decidín quedarme porque subir ao entrenador do juvenil a entrenar o Ourense B, Antonio da Costa, acórdame que, bueno, sempre me tratou moi ben, fun como seu fillo deportivo, e decidín quedarme pois porque quería vivir un pouco esa experiencia, que a día de hoxe, se che son sincero, igual tería decidido irme xogar e disfrutar de división de honra, pero bueno, nese momento foi o que decidín e xa está. Había nivel, que un juvenil xogando en preferente, podendo xogar división de honra, tal,
O sea, prometías, non sei que ti que expectativas tiñas no mundo do fútbol a nivel, non sei se chamou unha canteira grande algunha vez, máis grande, que Ourense xa era grande, pero... Sí que tuve así unha experiencia dese estilo que non a recordo moi alá, porque foron uns representantes falar cos meus pais e leváranme a facer unha proba dunha semana ao Sporting de Braga. Hostia, non o esperaba, estaba esperando polo Celta, por Sí, porque eran dous portugueses. Sí. Foi unha liga, a verdade que foi unha experiencia un pouco rara, non? Porque estuve eu solo, meus pais traballaban, estaba nun hotel, tiña que ir a entrenar as mañás, e dali a 3 días e dixen, eu non quero estar aquí, quero irme pa a miña casiña. Sí, non? E acabei marchando. Pero bueno, a experiencia como si, expectativas que tiña eu de pequeno de ser futbolistas, nunca pensei en... A mellor se non quedabas no Braga, sabes? No, é verdade. Quen sabe onde estaría Viti se nese momento tomas a decisión de probar no Braga e quedar unha tempada. Non sei que Levantando pasaría. con Carballal, o mellor. É que non sei. Imagínate. En Portugal faz carreira, Viti, que ali tamén o nivel un pouco peor, non, digamos. Portugal. Fútbol portugués está. Sí, eu creo que sí. Eu creo que sí. A ver, si inferior co español, sí, obviamente. Claro, eu refiro ao español, Pero sí, supoño que habrá nivel. Sí, mellor que a Liga Rumana, podes que por exemplo, será, non? máis ou menos. Como a francesa, eu creo. De Bueno, nivel por aí medio. igual, pode ser, sí, por aí será. Como ben dís, ese último ano, xa con 18 anos, último ano de juvenil, sí que decides xogar en División de Honra e unha canteira moi boa en Ourense que é a de Pabellón. E ali chega Víctor Nieves. Como foi esa experiencia? Porque vimos que quedades quintos, que é unha burrada para a División de Honra. Sí, foi un ano espectacular, a verdad. Por eso digo que igual ter decidido o ano anterior ou 2 anos anterior xogar na División de Honra pois sería unha mellor experiencia. Pero, bueno, sí que recordo ese ano como moi bonito. Tiñamos un moi bo equipo. Recordo que estaba Diego García, Germán, que está na Ponce, Sí. Karim Herrero, que era un media punta espectacular que deixou de xogar despois porque sacou a posición de policía, Pablo Roca, tiñamos moitos xogadores moi... Marcos Vilachá. Sí. Sí. E que recordas? Non sei, porque xogaríades contra as mellores canteiras da zona, de Galicia, Asturias. Sí. Teñamos un entrenador moi peculiar que sempre nos decía antes de comezar os partidos, recordade que a Federación xa nos regala un puntiño, polo tanto, ese 0-0 temos que intentar defendelo, a partir de aí se metemos un gol máis, pois xa temos 3, pero ese 0-0 está regalado, xa non lo dá a Federación. É boa mentalidade. Está moi ben, Era moi gracioso, moi simpático. Recordo que lle empatamos o Celta na casa, o Celta de Santimina. 0-0. No, 1-1 creo que fora, o 0-0, non recordo. Ajá. Creo que 1-1 sin entrar a porta, que fixeran un pase iles do central o porteiro. O porteiro Rubén Blanco, pode ser? Rubén Blanco, pode ser, sí, recordo. Eu creo que lle pasara por debaixo do pé ou algo así, e quedáramos 1-1 sen tirar a porta, prácticamente. Foi algo espectacular. Pero quedar quinto, non sei se recordas, porque imagino que xa facíades viaxes, ibades a Asturias, tal, Sí. non sei se tes algunha anécdota con Diego García ou con alguén aí. Sí, en concreto, pois a verdade é que non, pero sí que tiñamos un moi bo grupo, moi boa unión, ainda a día de hoxe teño moi boa relación con il. Eu de pequeno quedaba moito a dormir na súa casa porque vivía en Celanova, obviamente, entón il invitábame os días que pois Ourense, claro. así, sí, xusto. Teño moi bo recuerdo de Diego en concreto, joder. E logo xa, seguinte tempada, salto a senior e volves ao filial do Club Deportivo Sí. Ourense. É sorprendente porque, joder, normalmente ti xa viñas acostumado de xogar contra seniors. Non sei como te adaptaches á división de honra juvenil, porque viñas de xogar contra homes, que normalmente costa moito ese cambio. Imagino que iba sobrado, Viti. Non te creas, non te creas. Ao final tamén a Liga, a División de Honra, pois é bastante profesionalizada, sabes? Os rapaces que xogan aí, pois son de canteiras moi boas, que están moi ben preparados, e o nivel tamén é bastante alto. Eu digo che que moitos equipos de esa liga en concreto ese ano podían competir na preferente perfectamente. Sí. Home, son os mellores da vosa idade, eres os mellores. Claro. E non sei, non
competindo contra Depor, Celta, víaste igual a eles, porque quedar quintos, a mí é que me sorprende moitísimo eso. Competíamos moi ben, éramos un equipo que era super guerreiro, moi ordenado, que sabía moi ben o que tiña que facer, tiñamos esa idea moi clara de que nos transmitía o adestrador, que pode estar mellor vista ou peor vista, pero bueno, era resultadista nunha edade juvenil, que eu creo que xa se pode ser un pouco resultadista, non? Funcionábamos bastante ben, tiñamos un bo conxunto. Dubidas ao ir ao filial de Ourense? Por que Ourense? Imagino que tamén chegaron outras ofertas. No, aí normalmente, xa como xogara en Club Deportivo Ourense, pois a idea xa cando me fun era volver. De feito, creo que volvo antes de que termine a Liga, a División de Honra, para xogar o final da tempada co Ourense B e co Juvenil, que tamén estaba en Liga Galega, para poder salvalo, que estaba aí medio mal. A miña idea xa antes de irme era regresar a Club Deportivo Ourense. Sempre fui moi de Club Deportivo Ourense. Sí, señor. En ese regreso, pues conseguide, tedes un equipazo con clásicos como Corzo, Arce, de Dios, a verdade que vaya grupo. Sí, a verdade é que ese ano en Preferente tiñamos un auténtico equipazo de xente que despois, co paso do tempo, pois viuse que eran moi bons xogadores. De feito, moitos deles debutaron en Segunda B, que ese ano sí que estábamos en Segunda B, con Luisito. Justo. Que ti non chegas a ir non sei se entrenabas con eles, nada, nunca che... No, eu con Luisito non cheguei a entrenar, porque ese ano non xogaba tanto, tiñamos un dianteiro que se chamaba Choco, que estaba moi ben, metía moitos goles, a miña posición desde entonces era... Eras dianteiro aí? Era dianteiro. Aí pensei que xa serías medio centro. No. Hostia, deixasme tolo, Sí. Eu chegara a entrenar co primeiro equipo en idade juvenil de primeiro ano, juvenil de segundo, con Pachi Salinas. Algún recordo que teñas dese momento? Porque había xogadorazos non ou moi que... nítido, a verdade. Sí que Claro. recordo que tiña moi boa relación con certos xogadores que eran capitás e demais, Josu, Borja Llebra... Compañeiros despois? Borja Llebra non? Pero Josu Borja sí. Llebra non, Josu sí que foi compañeiro. E Pachi Salinas, que unha lenda, Sí. Curioso, Unha lenda. E ese ano, entón, despois disólvese o club por graves problemas económicos, ese verán de, que foi, 2014? 2014, sí, fixose 10 anos o ano pasado. 2014. Como viviches ti ese momento? Porque, claro, pretencioso ao club, víase vir o que estaba pasando... Sí que se vía un pouco vir, porque había bastantes problemas de impagos e demais, xa non só no filial, que, bueno, ao final, cando lle tes que deixar de pagar a alguén, pois o primeiro que van deixar de cobrar son os do filial, non? Pero o primeiro equipo tamén, problemas aí de eso, e sí que se vía vir un pouco que a cousa iba a acabar mal, iba a terminar mal. Esperabádelo ao final, o sea, porque si con mellor podes esperar ese final mal, pero a disolución, todo eso... Co equipo en segunda B, Xa, a ver, sí, é o final máis drástico. A verdade é que tampouco era moi consciente, que crees que vos lo diga, sabes? Sí. Que ao final, viste que tería 18 anos, 19, pois non era de todo consciente. Esperar ou non o sei. Sinceramente. Non sei se eso tivo que ser para a cidade durísimo, o sea, nunca indagamos moito no tema, pero porque co equipo en segunda B, cun filial en Preferente, o equipo da cidade, é durísimo. Ese propio ano creo que se ganara a Copa Federación tamén. Claro, sí. Era un ano moi bonito, que se acabara de ascender, que estaba competindo ben, sí que foi unha pena. Sí, de feito, aquí Luisito, de feito, ese como que estaba orgulloso desa tempada porque os xogadores sin cobrar, e aínda así quedan oitavos en segunda B, gañan a Copa Federación, estaba a pesar de non cobrar, entón sí que tivo mérito ese CD de Ourense. E despois ti que vas ao Verín, Fun ao Verín. Por qué? Como foi o tema? Chamado do adestrador, Iván González, era adestrador na base de Club Deportivo Ourense, nos juveniles. Vale. Eu recordo ser cadete e ir xogar co Juvenil B, que lle adestraba o Juvenil B un par de partidos. Gustáballes? Gustaballe moito, e quería que fose con iles, e sempre tivemos contacto. Entón, unha vez desapareceu o Club Deportivo Ourense, chamoume para ir ali a Verín en Preferente, recordo. Tiñamos moi bo equipo,
E acabouse facendo ainda mellor do que se esperaba, e xa non ascendimos a terceira. Claro, pero ese ano baixaches a túa posición no campo. Aí foi onde empezou. Joder, aí foi onde empezou o punto de inflexión. Empecé a reubicarme un pouquiño, non? Medio centro, non? Sí, aí xa xogaba máis medio centro interior. Claro. Así que recordo que fora un partido en concreto en Verín, non me acordo contra quen, que se lesionaran os dous centrales ou algo así, e puxeran medio central. E a partir de aí empecéis a xogar moitísimo máis central. E molouches tamén. Eu son competitivo de por sí, dame un pouco igual onde me Sí? poñan, e gústame un pouco aprender de cada posición que se fai en cada unha delas e intentar aportarte do que che toque. É que fuches moi importante ese ano, con 20 aniños, e é o que dis. 2200 minutos, clave, auténtica. Non sei. Sí, recordo un ano moi bonito, que tiña a posibilidade de poder xogar en moitas posicións, sabes? Xogaba de medio centro, de interior, podía xogar de central, entonces sí que poiden xogar bastante por eso tamén. E incluso marcas no derbi contra o Barco de penalti. Galón, sí, de penal. É verdad, sí. Sí, increíble, a verdade, que tiña 20 aniños e moitísima confianza por parte do adestrador e da xente de Verín, que ao final é unha vila moi agradecida, que con pouquiño que se lle deu a xente, pois xa fíxose algo moi bonito. Queda de segundos porque precisamente o Barco queda primeiro con 77, vos con 75, ascendedes os dous, e só perdedes 5 partidos. Sí que había equipazo, non sei quen andaba por aí así, algún que recordas que fose un dos mellores ou o mellor xogador co que xoguei sempre, o auténtico Iago Beceiro, joder. Bueno, claro. David Soares, non? Que entre os dous marcan 40 goles. Pero o Iago Beceiro era un auténtico espectáculo, o sea, preferente que daba sille pequena non, o siguiente. Abusaba. Era como xogar con nenos, era unha barbaridade. De feito, ascendemos en gran parte gracias a eles dous, joder, sí. A Iago Beceiro e David Soares xa era máis veterán, pero sí, xa viña de xogar na Liga moitísimos anos. Joder, e despois en terceira quedan Iago Beceiro e Soares, pero ainda así en terceira sí que vos costa, non? Porque houbo descenso. Pero como foi a tempada? Sí que nos costou moitísimo competir. Creo que estivera Sergito tamén ese ano, colega de Iago Beceiro. Costounos moito adaptarnos a terceira. Mantivemos bastante parte do plantel, seguimos así, empezamos un pouquiño. Sí que recordo que empatamos moitísimos partidos, que non éramos capaces de conseguir victorias, empatamos moitos partidos e creo que nos penalizou. Xa os pasaron ano anterior, que vimos que só perdes 5 partidos, pero aínda así empatades bastante, por eso o Barco queda primeiro. A historia de Iago Beceiro esa de ir a Verín, por qué? Porque eu algo me sona de que alguén me contou a historia, pero que como que Iago Beceiro non é da zona de Ourense, ou si? No. Fora algo raro, non? De Coruña, claro. Tiña moi boa relación co presidente. Algo así. Sí, quería engancharse de novo ao fútbol, deronlle esa oportunidade de poder estar en Verín, un sitio pequeniño, onde a xente é bastante amable, que se iba a sentir cómodo, con ganas de poder disfrutar do fútbol, e así foi. Feito foi un momento clave na súa carreira, creo. Eu creo que sí. Ao final, a partir de aí, pois, volveu a engancharse co fútbol. Claro, sempre di que Subiela lle diu un pouco en parte esa oportunidade, digamos, de volver a engancharse. Totalmente, eu creo que foi así. E logo, bueno, dese ano sí que tal, e logo que a mí me parece moi curioso. Debut de Viti en terceira. Debut de Viti en terceira, nunha terceira que non é a da hora, que diferencias ves, né? Ese ano do Verín foi o meu debut en terceira. Sí. Pois recordo que era tamén supoño que porque eu era máis endeble, non? Que sí que era unha terceira bastante física, pois de campos de barro, que igual non estaban tan ben como agora, que endeble. Sí, eu creo que era máis Viti endeble. Sí, seguía sendo alto e tal, pero era máis Firulais, máis Fideo, non? Máis Fideo, sí. Ao ritmo de preferente, viñas. Sí, pues. Era unha terceira jodida, Viti. Sí que era jodida, sí. Me cago en 10. Bastante competitiva. Bueno, por certo, ese ascenso, que tal esa festa? Bueno, o teu primeiro ascenso. O do Verín. Sí, non o paramos, é verdade. Porque podes chamar Mr. Ascensos, porque tes moitos, pero moitos non teño tampouco. Son 3, non? 3 ou 4 debo ter, sí. Verín, Bandi. Bandi tamén, 4, son 4. E os dous da Udo, 4. Os dous da Udo, son 4, sí. É dous descensos. Hai que falar do malo tamén. É 2 descensos tamén. máis de 2, Sí. En edade en base tamén descendín algunha vez.
Non falemos deso, eso non fai falta. Non fai falta falar. Esa tempada que en terceira que non vai tan ben, marcha Iván González, que era como un pouco teu padriño ali en Berín, era como marcha ele, chega, quen chega? Non o teño apuntado, pero non cambian de adestrador, cambiades de adestrador, non? En terceira. Sí, non recordo. No, cambiamos de adestrador co descenso, ano seguinte, para preferente. Sí. Non foi durante a tempada. Non foi durante a tempada. Non, Vale, vale. Foi o ano seguinte. A tempada seguinte, vai, aí Iván marcha, pois foi po bande, chamounos a uns cuantos para detrás del, para ir detrás del. Sí, claro. É que é un tío moi peculiar, sí que ten a súa fama de, pois de, eu que sei, de ter así un pouco de carácter e demais, pero a min tratoume fenomenal, e a maioría de xente que o coñece, pois é un auténtico crack. Joder. Claro, ides ao bande, primeira, como é ese dar dous pasos de terceira a primeira futbol? Era un proxecto ambicioso, bande, teóricamente. Sí, a idea era ascender á terceira, joder, chegar con ese propio equipo á terceira división. Eso foi un pouco que nos chamou a irnos a xogar a bande, vale. E a diferencia pois foi abismal no sentido de que aparte tiñamos un moi bo equipo e a primeira regional pasábasenos, o sea, era claro. Moi fácil, non? Competimos ese ano ca Udo. No, ese ano non foi a seguinte en preferente, non? Ou estaba tamén a Udo? Estaba tamén a Udo. O sea, ascendedes os dous. Sí. Pero vos primeiros, Nos primeiros e les segundos. Ascenden 3 ese ano. Ascenden 3. O Ribeiro por quedar terceiro. É verdad. O Ribeiro terceiro. É verdad. Udo, Bande e Ribeiro. É que eu acordo de ver o Ribeiro Bande no Souto ali no campo. Como se acorda ahora, Vaya memoria. Pero para mí estes todos eran superestrellas, ¿verdad? Home, ti eres moi... Beto Cabra, Rubén Lamela, Viti, Karin Herrero, é verdad. Pablo Roca, David Suárez tamén, fora feliz. E ti eres pequeniño, Sí. Pedíchelle un Unha autor. foto. Estaba Johnny, joder, no Ribeiro. Estaba Johnny, Joder. Rodri, Mírate. Robert, Dani Lamela, Sí, estaba equipazo, Rubén ese un lado Ribeiro. e Dani no outro. Equipazo, E os porteiros irmáns Berto e Pablo. Xusto. Sí, señor. E cas cores do Valladolid, non va? Sí, que era curioso, o Moi presidente guapa esa camiseta. decía que era o único equipo, era o único equipo de Galicia que vestía as cores branquivioletas do Valladolid. É curioso. Non che pediu Borja algunha vez pa... Será por camisetas que terá Borja Do Valladolid, do sí. Valladolid, do Madrid. Bueno, e ascendedes por primeira vez na historia do bande a preferente. Seguides co proxecto, seguides moitos, pero ano seguinte en preferente creo que quedades sextos, pode ser, sí. Non saiu, non era o que esperaba. Sí, moi bo proxecto tamén, moi bo equipo, pero bueno, sí que houve problemas tamén que naqueles momentos, incluso no Berín tamén houbera problemas así. Eu creo que se especulaba moito cos presupostos dos equipos e facíanse presupostos moitísimos máis altos do que se podía chegar a pagar e logo pois había problemas e obviamente tú non lle podes exixir a xente que entrene, que curre cando lle prometes unha cousa e non a cumples. Imagino que foi eso, non? Sí, foi en gran parte o sea, non só ese ano do Berín, do descenso, pois tamén houve algo parecido así dese aspecto que obviamente pois pouco mala organización que antes pasaba máis que agora, creo eu. Pero tamén creo que se especulaba moito cos presupostos dos... Xa ves. Ese segundo ano xa en preferente, ao principio de tempada, preguntanlle a Iván González e el di: o obxectivo é ascender e gañar a Copa. É o mellor equipo que adestrei nunca. E que fichades tamén a Fiuza, Dani Lamelas, como decía Abraham, David Prada. Viña un coche de Coruña, joder, estaba Rafita tamén. Que quentada de ir ata de Coruña. Non, é unha barbaridade. De Coruña a Bande, que non é de Coruña Ourense, é de Coruña a Bande. Bande queda máis para baixo, non? Baixa Limia, non? Máis hacia Baixa Limia, Celanova, Bande, Entrimo e esa zona. Mala zona, o sea, non. Moi boa zona, recomendo vos ir a esa zona. Ti eres dali, joder. Claro, bueno, o Celanova non pertence ao surés, pero, bueno, a zona do surés é moi bonita, joder, tendes que ir a visitar. Non a pisei nunca, Pois deberías ir, deberías ir, que é super bonita. Recomendasme algún sitio así en concreto, Celanova? Sí, o surés en sí é un sitio moi chulo que, bueno, ao final o que temos aquí en Galicia é espectacular, eso é parte do que representa Galicia, non? Montaña verde e demais, e logo Celanova... Que hai en Celanova? Celanova temos un mosteiro precioso, unha plaza moi bonita xusto enfrente do mosteiro e hai zona de viños, zona bella de viños. Sempre hai en todos os povos bonitos sempre hai algo donde tomar un par de pichuelas. Vaya a ver.
Bueno, ese ano marcas 4 goles en preferente, xogas contra o equipo que posteriormente sería o equipo da túa vida, Viti, porque ese ano sí que ascende ao de Ourense. Como foi xogar contra eles? Recórdalo. Moi intenso, sobre todo, pero un recordo moi bonito. Recordo que eu xogaba de central, xa daquelas central, era central puro e duro. Estaba o García de dianteiro. Xa desde ese momento que empezamos a xogar un contra outro, empezamos a ter unha relación bastante especial, joder, hasta día de hoxe. Somos moi bons amigos. Recordo partidos, pois eso, bastante intensos, moita rivalidade, un equipo outro, supoño que ao final ser dous equipos de Ourense que tiñamos así pois expectativas parecidas, pois había esa rivalidade. Xogar no Couto, porque ti xa xogaras, non? Cando xogabas no Club Deportivo Ourense B, xogabades no Couto? No, xogábamos en Oira. No Couto cheguei a entrenar cando iba co primeiro equipo, entrenaba así de vez en cuando. Xogar xa era outra cousa, non? Molaba, non? Molaba moito, joder. Quen che iba a decir? Bueno, esperabas xa que despois pasase todo o que pasou. No, a verdade é que non, para min de algún modo é un sono de neno, que parece unha tontería, pero, joder, eu fun ver a final da Copa o Couto, que estaba o Couto petado de xente, sabes? Eu pensando, ojalá algún día poder ter a sorte de estar aí no campo. Eu vía xente que xogaba como superestrellas, joder, realmente, sabes? Eu vía Noguerol e dicía, madre mía, pero vexo pola calle, dame vergonza saludalo, sabes? Ou cruzarme con il. Josu, Llebre, esta xente igual, joder. Pensar que durante 8 tempadas tuve a suerte de ser o que eles foron para min é a hostia. Non tiveches test? Teño. Joder, sí, porque é eso, ¿no? Ao final o Couto sempre está cheo de xente para ver eso, claro, tedes unha implicación na cidade super chula, é unha masa social que ao final foi a que fundou o club en homenaxe. Sí, eso é a hostia. Que te coñece todo o mundo en Ourense. Bueno, todo o mundo. Bueno. Sí, gran parte. Ademais ti eres recoñecible, tes un look recoñecible. Un tío atractivo, vai pola calle e tal. E xente, aí vai o capitán de Ourense. Non che pasa? Non notas... A ver, pasar, home, sí que cidade pequena non me din, un tío atractivo que... Molaría, sería hostia, verdad? Guiñancho ollo, pero sí, que hai xente que saluda, falan de fútbol, a parte da xente en Ourense, a non ser por las redes sociales, de cara a cara, é moi agradecida. Sí, moi agradecida de os nenos tamén, as familias, pidenche fotos e ese tipo de cousas que fan que, sendo un xogador de segunda ref ou terceira, que ao final é fútbol amateur, hai nada preferente. Sí. Hai nada preferente, primeira regional. Que ao final é eso, sabes? Te sintas como, eu que sei, un xogador de fútbol profesional sinxelo, que realmente non eres. Claro. Sí. Entón despois chega ese momento. Esa fichaxe. Verán de 2018 e acaba unha etapa no Bande, imagino que, bueno, no Bande non irían ben as cousas porque anos máis tarde desapareceu, a verdade. Sí. Xoga unha temporada máis na que descenden, non? Na 18-19. E logo creo que chegan a xogar a de antes da pandemia, pero despois a pandemia non volve. Xa ves, é que ás veces ese tipo de equipos feitos un pouco así non saben esos proxectos. Sí. Bueno, o fichaxe polo Ourense, como viviches? Como foi? Como se Pois recordo que foi tamén gracias a Iván González, que el preguntoume que ahora que queres facer? Que che parece si falamos para que vayas a Unión Deportiva Ourense? Era o teu representante? No, podíamos decir que sí, sabes, nunca tiven, pero el foi a persona que máis cerca estivo de selo, joder. Sí. Mira ti, Meu pai futbolístico tamén. Sí. Creo que se puxo en contacto con Fernando, non sei moi ben como Fernando Currás. Gestionou uno de alguna forma, non sei, tampouco lle preguntei. Pois tive a suerte de que me chamaran, obviamente. E como foi a chamada? Recordas que como sí, querémoste, sí, vou, xa está. Foi así de sinxelo. O resto xa se acordará. Non houve moito que negociar, a verdad. 24 aniños. É un equipazo, porque estaba Pato, Corzo, Vieites, Josu, Germán, Marquitos. 11 goles, Marquesano, Marquitos. Locura. Non xogou hasta as primeiras xornadas, non xogaba prácticamente. Viña do Celta, non? Sí. Pof. Primeiro ano senior, creo que fora. A ti tiñades un Porriño, creo que foi un partido na casa contra o Porriño que o meteu, fixeron un partido. Contra o seu, ele de Porriño, non? Ele de Porriño, por eso meteran. Sí.
Por o principio non entraba así en dinámica de equipo, un xogador espectacular. Aquí tamén arriba tiñades metralla, estaba Adri Rodríguez, que tampouco era titular, que agora é un goleador nato na terceira, estaba Isi, Hugo García, Rubén Arce. Joder, quedades oitavos esa tempada. Efectivamente. Como foi a adaptación? Que tal? Como viviches ese ano en terceira? Ben, moitos nervios, sí que recordo primeiros adestramentos, non? Como unha presión que me añadía a min mesmo, sabes? Que realmente non a tiña por nada. De feito, recordo un mensaxe que me mandou o míster que me dixo: tío, tú tes ficha xa, estate tranquilo que non estás a proba ou algo así, me dixera, sabes? Pero que se notabase moito, entón? No, eu, joder, sí que tiña un pouquiño de nervios por querer demostrar algo, pois que tiña que demostrar, estar nun clube que quería estar, pois sí que me custou un pouquiño. E a xente que había, obviamente, xogadorazos que O teu ídolo, Josu, de moitísimo nivel. Josu, un auténtico crack. Personaje. Eu recordo cando empezamos con Non Vale Furar, recordo un dos primeiros partidos que eu así máis ou menos vi e tal, e chamou moita atención un sacho que metera Josu, tío. Non recordo para nada o partido, pero recordo ese sacho de Josu e quedoume así como meme de que Josu repartía estaca, pero non creo, o sea, bueno, non querendo. claro. Alguna por chegar tarde, ese tipo de cousas que Recordo aí Unha volada así de vez en Sabes, cando. unha tamén. risa. Eu tamén teño esa fama de repartir, a veces reparto, pero non querendo tampouco. Non teño ningún tipo de maldad. De feito, bueno, a ver. Bueno, no van de 13 amarelas, o primeiro ano no Ourense. Houve un ano, o ano despois de ascender, creo que foi. Sí, sí, 16. Cumplín 3 ciclos de amarela. Sin rojas, que ten moito mérito. Pero non é por repartir, non, Viti. Por facer faltas Tácticas. necesarias, claro. Falta Claro, táctica. Claro, cortar contras, ese tipo de cousas, Sí, sí, ao final pues, sacanche a amarela porque Xa. teñen que sacar. Sí. Tes a fama, entón é fácil sacar ya Viti, non? Claro, é así, Sí, é así, ¿no? é así. Despois falaremos dos árbitros, que hai alguna pregunta de árbitros. Flipa. Cuida. Bueno. Bueno, seguinte tempada, 19-20, xa con 19-20. 25 aniños tiñas, foi o ano do Covid. Non eres titular indiscutible, Viti. Eso vímolo por aí. Só o primeiro ano non era titular indiscutible. De feito, creo que entrei despois de varias xornadas que non xoguei prácticamente contra o Ferrol ali na Malata porque se lesionou Vieites no calentamento ou algo así e xoguei de central ese partido. E ganamos 0-1, creo, Sí. ou 1-2, non recordo moi ben, pero creo que ganamos. Como levabas iso? Porque ao final ti estabas acostumbrado a ser unha peza sempre importante nos equipos, non ser tan titular, non xogar tantos minutos, levábalo ben, porque ao final estabas no Ourense. Eu sempre fun nise aspecto unha persoa que lle gusta ver as cousas con perspectiva, non? E nise en todos na vida no xeral, non? Que obviamente todos queremos xogar, o futbolista é egoísta, todo futbolista quere participar, pero ainda a día de hoxe, sabes, son unha persona que intenta entender por que non é así, pois que non solo pensar en min mesmo, nin ter o foco en non xogo por tal, non? Pois un pouquiño relativizar a situación, pois era un rapaz novo que tiña pouca experiencia na liga, tiñamos moi bo equipo, compañeiros que eran moi bons para poder quitarlles o posto ou poder compartir ou o que sea. Bueno, sempre o levei relativamente ben, obviamente, dentro do que é non xogar, porque todos queremos xogar, pero sempre o entendín de algún modo. Sí, que ese ano chega o mítico Champi, chega Tiago, chega Charlie, Dani Pedrosa. Ese ano parase a Liga cando estades a 7 puntos do playoff. E ibades, non me acordo, oitavos outra vez. Aboados ao oitavo posto. Sí. Esas dúas. Credes que teríades opcións de chegar a ese, o que foi despois o playoff, que creo que era marcaba o Barco? Habría algunha opción? Eu creo que tiñamos moi bo equipo, que competíamos bastante ben, e sí que non nos veu mal, non nos veu ben, porque eu creo que sí que podíamos estar preto, non igual non, obviamente, loitar por ascender, pero sí estar bastante preto. Creo que se meterá o Silva ese ano que no playoff. Non, creo que non, porque foi Barco, Ourense Club de Fútbol, Arousa e Compos, foron os 4. Sí, certo. Ese playoff que se fixo en Balaídos. Verdad, Pero sí, o Silva quedara ben, Quedar arriba, yo Arzúa tamén, non? Ou foi o ano? Sí, por aí andaba. O Arzúa tamén, non me acordo, bueno. O Fabril tamén estaba por aí. Como viviches ti o tema da COVID? O parón veuche, puxechete que decías que estabas algo blando ao principio, estabas despois mazache. Fixeches gimnasio na casa. No, todo o contrario, Sí. puxenme un pouco bollo, joder. Cebolo. Claro. Teño unha foto, recordo que fórame pa casa dos meus pais. Fixéramos unha entrevista ou algo así, sacáramos unha foto desde a calle ao balcón. Teño unha cara que parece que peso 10 kilos máis, redondiña. Comendo na casa con o teu nai. Veume fatal, joder. Que non foi o pior que me poido pasar. Joder.
joder. E despois como foi a volta, porque foi ese duro ano 2021 que é o descenso a preferente, un descenso que era moi difícil de evitar, ano complicado que era a reestruturación. Tido xogadores con máis minutos xa esa tempada, mantendo un pouco a base, chega algún futbolista, algún máis mediático que outro, como a min, O Raúl Melo, Sí, Dani sí. Sampaio... Nico Rodríguez, o irmão de Damián. Sí. Curioso, chamoume a atención, non me acordaba. Sí. Como viviches esa tempada? Foi rara de carallo, Foi non? moi rara e moi jodida porque estás loitando por algo que realmente crees que non mereces loitar. Inxusto. O sea, refiero, Claro. claro, que é totalmente injusto. Estás loitando por non descender cando eu creo que en unhas condicións normales, pois estaríamos sobrados por salvarnos, porque sabes que non teríamos ningún tipo de problema. Creo que nesa segunda parte da liga se salvan o primeiro e o segundo e descendían 8, que era unha barbaridade. Sí, ou algo así. era des 10 ou era des 12 e sálvanse 4 só. É Algo dicir, así, descenden sí. 8. Que sálvate ti. Claro, son unha... Sí. E Unha foi sangría. jodido. Porque Encima esa sanción de claro, Armin. nesa Sí, segunda quizais- parte da tempada, claro, é que o que Quizáis eso fora o que máis marcou un pouquiño, que obviamente non dependes dun xogador para tal, pero era un xogador super determinante, creo que foran 10 partidos ou algo así. 12. 12. Qué barbaridade. Prácticamente nada. Como recordas ese día? Contra o Arzúa, perdedes Contra 2-0. Arzúa ali, sí, perdemos 2-0 e a min pois supoño que pola tensión do partido, por que supuñía de algún modo ese partido e tal, pouco pois ido de por sí a consecuencia foi a que foi. Pero 12 partidos, eu non, o sea, non sei que pasou, pregúntate se queres dicilo diro, pero que dixo? Que fixo? Que Non sei exactamente que dixo, foi un pouco a actitude, non? De protestar de forma aireada, logo non sei se nos vestuarios tamén pasará algo cos árbitros, fora un cúmulo de situacións, non fora algo en concreto, sino un cúmulo de moitas cousas xuntas. Ese, o que comentábamos, sálvase Viveiro, Arzúa, Arzúa, Viveiro, Ourense CF e Barco. Claro, vos descendedes nesa segunda parte do campeonato, a min chamou a atención que perdedes os dous partidos 3-2 contra o Estudiantil. Puido marcar ese un pouco... É curioso, porque o Estudiantil non andaba moi ben. Tiña bo equipo, pero... Sí. De feito, recordo que o da casa empezamos ganando 2-0 e acabaron remontando. 2-3, tío. Sí, acabaron remontando. Sí que marcaron un pouquiño, sobre todo o estado de ánimo, o creer que pois todo o que fixáramos iba a sair mal, que era moi difícil sacar a cabeza adiante, entón sí que eu creo que foron dous resultados moi claves esos dous. Decías, o Ourense CF é un dos que se salva. Como eran eses derbis? Moi chulos. A verdade é que moitísima rivalidade fora do campo. Logo dentro, a normal, a dun partido de fútbol, sí, eu non recordo que haya nada así fora do normal, pero a rivalidade que hai entre un equipo e outro eu creo que é máis por fora que en sí os xogadores, non, sabes? Pues, nos disfrutámoslo porque había moitísima xente que, o sea, na grada que eso é a hostia, joder, disfrútalo como que máis, pero logo dentro do terreo de xogo moi respetuosos todos, joder. Sí, tamén queremos abrir o melón de que esa tempada co descenso hai varios futbolistas, 3 en concreto, a min, Tiago e Charlie, que dan o paso e fichan polo Ourense Club de Fútbol. Non sei como se tomou, non? Porque é certo que sí que había certo resquemor quizáis con a min, porque claro, foi como que o expulsaron, tal, despois ficha polo Ourense CF, foi como... Non lle teño moito cariño a min. No, Polo que sabemos, non, verdad? A verdade é que no. A verdade é que no. Coñecemos algún hincha do Ourense que Que non Sí, lle algún cae socio que ben, no. non lle cae ben. Non Non, lle polo que entra sexa. ben polo No. Non sei por que será a verdade, Nah. pero bueno, sí que responsabilizamos a unha persoa igual de máis dun descenso que ao final non depende dun xogador, Claro. que dixen antes, Sí. sabes, obviamente. E logo esa decisión, pois é decisión de futbolistas. Eu non lle teño nada que recriminar a nadie, ao final o que fan é irse dun equipo para intentar estar millor noutro e chegar a ser profesional. A Tiago, por exemplo, foi de puta madre falando mal e claro. A min tamén, quizáis, non? A min Sí. sí. No, ambos están en Tamén, primeira ref. Xusto, que ao final é un pouco o que buscan, non? Que a afición, pois, lle parezca mellor ou peor, pois tamén é entendible. Sí. Teñen dereito a opinar como todos. A O- min, Outro que fixera ese paso era o teu ídolo de infancia, Josu. Josu. Esa tamén tivo que ser dolorosa Josu. para a cidade, Para non xente, sei. sí, en general, pero bueno, al final é Sí. fútbol, sabes? Que non Sí. darlle menos importancia da que ten, que tampouco ten Non lle tiraron un Foise cochinillo, Figo do como Barça ou Madrid, sabes? É o Barça e o Madrid, cobran millones de euros, joder. Xa. Aquí, pois, xa, que me vas a decir? Xa. Ti darías o paso, Viti.
eu non daría o paso. A non ser que, pois, a ver, claro, no, é que na situación de estar nun equipo, ter 20 anos, que te chame outro, inda que sea da mesma cidade, de unha liga máis ou dúas, que vas a estar máis preto de ser xogador profesional, pois había que verse nesa situación. Claro. Obviamente, igual si que daba o paso, claro A que ti sí. non te chamaron, eh? A mí non, porque era malo, joder. Se fose Bueno. mellor, igual sí, sabes? Pero... Bueno, temos precisamente aquí unha Sí. pregunta de Martín Albelo Prado 5 que di: tendo ofertas de outros equipos de maior categoría, por que non marchaches e quedaches en preferente? Foi un ano bonito, ise, joder, unha decisión que tomamos en común varios xogadores que indo falamos a día de hoxe, pensámoslo e decimos, joder, vaya huevos tivemos de decir, veña, baixo equipo, quedamos un grupo importante dos xogadores que estaban aí, que prácticamente todos podíamos xogar en terceira, Sí. en varios equipos. Foi unha decisión importante porque sí que é verdade que si ese ano non ascendes, xa estás aí, o sea, que Sí. xa non eres un xogador que xogou en terceira ou que está en terceira, non? Xogache un ano en preferente, non ascendiche, vais a estar en preferente mínimo o ano seguinte, sabes? Correcto. Xusto. Foi bonito por eso, por tomar unha decisión conxunta de xogadores que a día de hoxe somos amigos tamén gracias a ese tipo de Non dubidaches? de cousas. Non duvidei, non duvidei. E a afición meteuse máis todavía co equipo, É eh? que Isto aí, é sorprendente. aí eu creo que estableceste esas bases do que sodes agora, ¿no? Ese inicio, ese bloque duro de... Sí, eu creo que o ano do descenso e o seguinte ano marcan un pouquiño o que somos, non? O que significa o clube para nós, para a xente que o sigue, un pouco darlle valor o que é. Convertides vos na U de Ourense dos Invencibles. Porque ese ano en preferente non palmades un partido. Sí, fixemos moi boa tempada, tiñamos moi bo equipo para a Liga e logo a suerte de ter uns adestradores que nos puñan a Jorge tono, sí. de Dios, eh? Sí. Ben con él, non? Moi ben. O jefecito. O jefecito, Sí. tal cual. De feito, Sí. cando xogaba era así moi parecido a Mascherano. É que creo que lle chamaban, non? Sí. Moi intenso, Sí, daba leña, xogaba de medio centro defensivo, incluso de lateral, porque era tácticamente un auténtico coco, joder. Sí. Moi... Non xogou o ano pasado no Coles? O sea, no filial? Contra él en segunda futgal debe de ser despois se de deixar precisamente, bueno, cando xa non adestraba a Unión Deportiva Ourense xogaba no Xa ves. igual, tácticamente Xogaba. increíble. Xogaba de central, creo, non? Sí. De central. Podía xogar donde Control quixera. total. Podía xogar donde quixera. Sí. Colocaba Sí, iba destes tamén igual de sobrados que ao de Ourense en preferente marca os 7 goles. Eu con ese dato, aí eu deixo Champions. todo. 11, García 15. Que ano de Varo, ise. Champions. Facíamos xogadas incluso de córner para ir, sabes, destas de arrastrar o primeiro pau, de chegar il de segunda liña E para pegarlle. Claro, meter un gol. Aproveitaba de o seu estadio, o seu estado de gracia Moi ben, moi ben. Joder. E ademais ese ano, tedes tamén a Xinzo, que me chamou a atención. Buah, meter a hostia de goles Sí, tamén, joder. Que Auténtico xogadorazo. guerrero, un Sí, crack. a mí un encanta, crack, ademais un con crack. esa barba. Ahora que non está xogando moito no Barbadas, que está de Non sei se concurro, está que? no Barbadas. Tío, non Foi sei se claro. fai pouco, Sí. sí, cambiou de chollo, creo, empezou a xogar aí en Leroy Merlín, teña que Claro. horario algo tal, Amigo. non sei se Xa o ano pasado estaba xa aí. deixaría, verdade, Sí. ahora que Como me gustaba Xinzo. a min tamén, tío, un auténtico Verdad? guerreiro, tío. Tamén Litos, que agora está no Rayo 21, sorprendeume, abusando da xente, imagina. O Xián, Sí. chega, que volve, creo que do Arenteiro, pode ser. Sí, xusto. Pois xa ves, foron un pouco... Sí. Esa xente de Ourense tirou do equipo e plantades vos outra vez en terceira ref. Efectivamente, bueno, ese ascenso celebrouse ben. Foron moi bonitos. Creouse en Meis, unha en Meis, lenda. ascenderamos en Meis contra o Pontevedra B. Sí, Outro fora mañá tamén, igual que o ano pasado, vaya. Silva. Co Silva. sí. E foi aí onde creastes a lenda do gorro de capitán, ¿no? Foi aí onde empezou. Bueno, xa sabía de antes tamén, pero foi aí onde empezou. Con o García. Foi Sí. o García, sí. Sí. O García é o auténtico capitán, joder. O verdadeiro Sí. capitán. Sí. E que tal a celebración? Como foi? A de A de preferente, sí. Recordaba moi ben, ese ano o grupo en sí, eu creo, diríache que foi un dos anos dos que máis disfrutei a nivel futbolístico e de grupo, tendo a suerte de poder disfrutar de moitos moi bonitos, sabes? Por ese ano en concreto tiñamos un grupo espectacular, moitos da plantilla éramos amigos, non só era entrenar, sino tamén a nosa vida pois estaba un pouco xunta uns aos outros, non? Que importante.
Eso. Sí, efectivamente. Sí, é moi importante, joder, moi importante. A celebración do que recordo, porque a verdade é que Pasado de volta. desas celebracións pasámoslo moi ben. Teño unha anécdota nese mismo día que despois do partido pois, había unha cantina ali en Meis e bebimos unhas birriñas que sempre se beben, non? Sí. Chegou un momento na que se acabaron, non habían. Claro. E só que daban estrellas sin gluten. E que fixemos? Pois a ver, Beber estrellas. Hai que beber o que haxe. claro, ainda que non teña gluten con tal de que teña un pouquiño de alcohol, joder. Claro. Cuidado, se vos dá unha colonia, beber. Joder. Ese grupo tivo que dar tamén anécdotas boas. Sí, xa. moi boas, joder, moi boas. Así que era un grupo moi bonito, joder. hai varias. Tiñamos a tontería de cando salíamos ou tal, e había un seto, pois mandarnos o seto. Un clásico, Eu facía con 17 anos, pero Pois ese ano, xa a ver, con- eu tería 26, pois sí, máis ou menos. Sí. Pois ese ano era encontrar un seto e pamba. Claro. Había bastantes vídeos. Joder. Feito hai un sticker de Martín Torres, que é un auténtico crack Sí. tamén, moi bo tío. Do Lemos agora, ou onde está? No polígono, pero se está jodido da rodilla. Sí, está jodido da rodilla. Tirándose a un seto que parece un seto, pero realmente é blandiño e debaixo hai unha pedra. Entón, cae e pum, rebota o tío. como si cayera. Oh. Moi gracioso. Joder, é tan de pibes facer estas cousas. Sí, a verdade é que sí. Logo ensino para que viaxades. Vale. Moi gracioso. Bueno, despois desa volta á terceira ref, despois desa celebración histórica, chegades que a flechiña para arriba e sorprendentemente facedes un ano, bueno, sorprendentemente, non sei para algúns, Un quedades auténtico anazo. playoff, Recén ascendidos e metedevos en playoff. Eso foi tremendo, non? O inicio da saga dos recién ascendidos que se meten en playoff. Correcto. A ver este ano Para nós non era tanta sorpresa, non é así Claro. por, o sea, sí, non era tampouco objetivo como tal, pero sabíamos que si estábamos ben que podíamos competir a calquera, sabes, que éramos moi bo equipo, moi ben traballado, sabíamos que si nos axudaba un pouquiño a suerte, que si estábamos ben que podíamos competir a calquera. que mantedes moito a base, chega o primo de Eros, Sales No, Vázquez. xa estaba. Ai, en preferente xa Viñera en estivo. preferente, Ali xa estaba. Estaban, pero sí que chega Antón Guisande, volve Johnny, Manu Núñez. Manu Núñez ese ano que Correcto. meteu hasta Espectacular. goles, joder, Sí, sí, sí. Xa non volaba. Sí. Xogades o playoff, quedades quintos e xogades contra Arousa. Como recordas esa eliminatoria? Pois recordo o primeiro partido no Couto. Sí, fora 0-0 no Couto. Ese foi unha animalada. Que creo que a ver, igual non o recordo moi ben, pero a sensación a día de hoxe é que lle demos un baño tremendo, que merecimos ganar Sí. ese partido holgadamente, ao final fomos 0-0 e recordo unha ocasión clarísima de Antón, non sei se foi un córner que tiñamos unha xogada ensaiada moi boa, que era un dilos e il rodeaba e remataba solo entre a área pequena e o punto de penalti. E algunha máis, un mau a mau, non recordo moi ben de quen, pero sí que recordo que puidéramos ganar ese partido holgadamente. Fomos 0-0 e logo ali en Arousa, pois 3-0 os 3-0. cascan. Claro. E como se toma iso no vestiario? Mais forza para o ano seguinte ou foi un golpe? Como o vivistes? A ver, foi un pau, ao final estás xogando un playoff que queres ascender e pasar a ronda, obviamente. Claro, foi bastante jodido, pero bueno, sí que a nivel motivacional de decir, oi, pois non está tan lonxe do que parece, sabes? Que aínda que caemos do ascender ano pasado, de pasar un par de anos bastante complexos, pois non está tan lonxe. Creo que ano seguinte das un paso a nivel deportivo, creo que sí que xa se empeza aí a ver moito máis preto a posibilidade de ascender, e creo que foi pois dado a que o primeiro ano despois de ascender fixémolo moi ben, entón vamos Deu a pé a intentar eso, ¿no? A reforzarse como se fixo, que é unha burrada. As expectativas sí que eran altas aí, porque normal, joder, normal. viches os nomes que hai apuntados, ¿no? Hombre, Yelko, Jesús Ares, Lucas Puime, Luismi, Parry, Alex Cobos, Santi de Prado, Alex Fernández. Que hai algún animalada. aquí que estaba a día de hoxe, como Sí. Lucas ou Santi, sobre todo Parry, joder. Parry é un descubrimento, chega do Barbadás, barbaridade, non? Fixera moi guano no Barbadás esa tempada en preferente, creo que fora o mellor con moitísima diferencia da liga. Logo sí que o ano seguinte con Jorge non empezou entrando moito, pero pouquiño a pouco sí que iba aí. A mí sempre me sorprendeu, a verdade, sabes? Según chegar. No primeiro día, tío, un
xogador cunha forza tremenda, unha potencia brutal, o intelixente, técnico, sorprendíame moito. Personaje, Parry. Gustábame moito. Fora do campo. Parry é un tío... Tío chill. Un tío chill, sí, que é un tío chill, tal cual. Demo esas vibras, Tal cual, defino moi ben, é un tío chill, é un tío chill. Sí, é que, porque esta tempada hai un momento extraño que é a marcha de Jorge, non? É como que necesitabades todos, incluso Jorge, como quitarse o peso de seguir entrenando, estaba a cousa moi queimada, como foi o tema? Foi un momento moi jodido, sí. A nivel personal, joder, os demais obviamente tamén, por o clube tamén, para Jorge tamén, pero eu creo que foi dos piores momentos que vivín no fútbol, sí, porque a situación era bastante insostible, e xa se lle notaba que estaba pasando mal, que non estaba levando da mellor forma posible, falamos con el un par de veces, estaba así bastante reticente a pois seguir adestrando, a non tiña forzas, foi un momento bastante complexo. Por qué? Por críticas, por o que se xerou, por os resultados que había, o ano de xogar en Oira, que tamén un pouco foi bastante lastre durante toda a tempada, a intención, a forma de traballar dil, pois igual non estaba ben vista por todos os xogadores, no sentido de que é un tío moi exixente, que lle gusta currar a saco, que non se casa con nadie, que bueno, pues, como eu creo que debe ser, sabes, igual. É que estabades na parte alta. Sí, competindo moi ben. Sí que eu creo que nos lastrou moitísimo esa tempada xogar no Couto en Oira. Sí. E logo chega Borja. Como foi esa chegada sí. que un pouco que supuxo para Borja? Sí. Foi un momento complexo. A día de hoxe pénsalo así a tempo pasado, claro, nos levábamos de estar, era a terceira tempada de Jorge, un rapaz da nosa idade, compartimos moitísimas cousas xa, non só esas tempadas, non, sino de pequenos. Ele xogou no Pave, xogou en Club Deportivo Ourense, xogamos xuntos en infantiles, joder, xogou no Pave, xogou no Barco con compañeiros que logo adestraba, sabes? Eran máis. Sí, o sea, el sabía separar bastante as posicións de adestrador e xogador, sabes? De feito, eu creo que facía demais, pero sí que había esa conexión de ser un máis. E de repente chega Borja Fernández, que ao final nese momento era un descoñecido, era ao final tiñas eso de un pouco reticentes ao principio, claro, porque era dicir, es futbolista, non o coñeces e pensas que pode ser, bueno, non sei, vir un pouco cambiar as cousas, sempre choca, non? Sí, de feito varios estábamos así un pouquiño reticentes de decir, a ver agora que por onde van as cousas, como tal, sabes? E de repente aura total, Borja meteunos a todos no bolsillo, que a súa personalidade, forma de ser, de tratar a xente, un tío moi honrado, sinxelo, que vai de cara, humilde, o sea, solo palabras boas para Borja, verdade? Que sí, non? Tuvemos moita sorte de que fose il quen aparecese nese momento, porque sí que era un ano complicado e logo que continuase, joder. Claro. O fútbol licor café, O fútbol licor café. Sí, ese ano pois van as cousas ben, metedes vos cuartos en playoff, vingades vos do Arousa, de Luisito, que quedan terceiros eles, 2-2 no Couto. E un 2 na lomba con ese golazo de Labrada. No 117, como viviches, Viti, esa eliminatoria? Porque estivo bonita, non? Estivo moi bonita, nerviosísimo, non xoguei, estaba cando non xogas, pásase o triple de peor, joder, xuroche que temblaba, tío, estaba moi mal, así que non a disfrutei porque estaba acojonado. Ademais, outra vez Arousa, que iba desde 2-0, pode ser, na casa? Sí, tal cual. E eran para, van nos joder outra vez. Outra vez, pensándome, cago en... O sea, tío, ao final, moi ben, foi... Como ese gol de Labrada, como celebraches? Estivo bonito? Estabas no campo xa, non? Non xogaches nada ese partido? Non xoguei nada ese partido. Digoche que estaba cagado, joder. Que non o celebrei como debería porque estaba nerviosísimo, joder. O sea, simplemente fixeches. Vamos, veña, que acabe isto. Non te moviches? Veña, que acabe. Non te creo que non te levantaches. Levanteime, sí, non sei a quen lle di un abrazo, non o recordo moi ben, pero vamos tal, pero non foi eufórico, sí, acaba isto. Acaba isto. É que o Arousa era o equipo tamén. Sí, equipazo, joder. Joder. E logo chegou Gran Peña 3-3 en Ourense tamén con 3-1 no 70. Outro partido ese que
fomos infinitamente superiores, que nos pomos 3-1 e empátanos aí en... A ver, tamén era un equipazo deles, obviamente, que a nivel individual pois empataron gracias porque teñan xogadores que generaban cousas sin facer nada, que Era realmente non facían tremendo. nada, pero generaban ocasións porque eran vos, joder, entón Vas era normal. home por Piai, home. Millán, Va, Yu, no, Tasende, no, no. Roy Tato. Sí, sí, no, ti sigue, que todos, ves todos Rivera. un por un, alucinas, tío, sí. E que eso, ibades 3-1 no 70. Cago en 10, e despois chegades ali, empezades gañando 0-1 con gol de Lucas, pode ser? Sí. E despois remontan 2-1. Esa sí que foi máis dura, non? Foi máis dura tamén, obviamente, pero tamén é a mesma que a do primeiro ano da terceira, sabes? É que, vale, seguimos estando máis preto. Sí. O sea, pasamos unha ronda xa. Sí. Estuvimos aí acariciando seguir adiante. Fuches- Estamos, sí, entonces que obviamente foi jodido, foi moi duro porque, bueno, aparte de que foi un ano complexo de por sí, pois por todas as circunstancias que pasaron, o xogar en Oira, o de Jorge e demais, pero bueno, a ilusión esa de que, vale, Tería de gañado ao Salamanca. O habría Gran, que, habría que Era un verlo. equipazo. o Gran Peña non foi capaz. O sea, habría que verlo, habría que verlo. Bueno, non o ano seguinte... O que sí é que foi outro impulso á masa social, ¿no? De Tamén. primeiro playoff, pero despois o da Lomba que enganchou a moita xente, como non sei se o notastes tamén de cara á seguinte tempada. Sí, sí, tamén, xusto. Foi parecido do ano de preferente ascenso, de terceira meterse en playoff, pois un pouquiño aí que a bola se foi facendo cada vez un pouquiño máis grande, non? Que foi axudounos, eu creo que Sí. Eso dentro do vestiario dades vos conta do crecemento a nivel masa social do club ou sempre foi... depende, home, claro, eu entendo que Champi, Varo e eu sí que nos damos conta. Sí. Damos 5, 6 e 8 anos aí, sabes? Pues, obviamente, claro que sí que somos conscientes do que cambiou o clube desde fai 8 anos hasta a día de hoxe, Sí. pois eres consciente do que Cambiou moito. Cambiou bastante, avanzou, creceu, medrou, joder, o clube non é o mesmo que fai 8 anos, joder, ao final ten 11 anos de historia, sabes? Xa. É unha barbaridade, joder. Pero sí que se nota que cada vez hai máis masa social, que a xente está máis comprometida co clube, nos socios mismamente, no número de socios que cada ano, pois ao final son un pouquiño máis, creo que hai 2.200 este ano, que é unha barbaridade, que a grade de tribuna ten 2.100 e poucos asientos, sabes, que Sí. están completos xa, que non se poden facer máis Non hai onde carnés meterse. de tribuna, joder, claro. Algo se que- estará facendo ben. Algo se estará facendo ben. Esa tempada pasada, 24-25... Animalada. Sí, porque ao principio mellor tampouco contabas que Ourense iba a ascender de calle, imagino que vos tampouco. Non sei como vivíades dentro. No, obviamente non ascender de calle, pero sí que sabíamos que a idea era quedar primeiros. Sí. Non xogar playoffs. Sí. Claro, ascender de líderes. Así que o Arosa, pois igual era o equipo así que nos podía competir un pouquiño nese, pois, chegar a conseguir ese mérito, pero a idea nosa principal era esa, gañar a Liga. Arrasades. Sí. 14 puntos e sacades o segundo que foi o É Estradense. que esa Semana Santa pero, máxica... Claro, exacto. Os 14 puntos tampouco son moi reales, sabes? Xa. Porque hai aí... Sí. Creo que xogamos contra Estradense fora, ali na súa casa, Vilalbés. si nos ganan, póñense de primeiro, Siles, non me recordo Sí. moi ben Sí, como era fora, unha gañamos cousa 0-2 moi ali. loca, porque era eso, Semana Santa, e tiñades o Domingo de Ramos, Estradense, o Jueves Santo, Vilalbés. Villalbés, que fora un partido que se aplazaron, Sí. non me acordo, Sí. e o domingo seguinte, Silva, Silva, sí, é verdade, era Silva. Sí. Xa ves. E de repente que parecía como que ou se iba a igualar ou se iba a dar, e de repente non é que se dera, é que se deu por completo. Ti Sí, cap- fora a semana clave, sí que fora a semana clave. Sí, ti capitán, vimos que non fuches tanto titular, fuches creo que 10 partidos titular. Cal era o teu rol? Como te viches? Gustouche, o sea, como viví? No. Gustouche ser suplente? No. Quero decir, como o levaches o de ese rol que che meteu? Disfrutei no moito. Sí, non o ser suplente como tal, sino o vivir a experiencia desde unha perspectiva pois que igual non tes que estar sempre nos focos, ser o xogador que máis xoga, que máis goles mete, pero eu considero que foi moi importante, que aportei en partidos tamén Sí. xogando que pois que eran super importantes, que
que logo a nivel grupal pois tamén creo que lle di moitísimo ao equipo e disfrutei moito. Sí. É o mismo que vos dixen antes, ver as cousas un pouco con perspectiva, saber contra quen competía xogando nun 4-4-2 que lle mola xogar a Borja, competir contra Parry, Champi, pois a me dirás tú, sabes, que é jodido. poquito difícil. É o peor de todo é que non se lesionan, sabes? Que se me dis que O peor de todo, que a ver, Champi. un esguince así de vez en cuando para un par de semanas, joder, poder xogar un par de partidos. O de Pero nin central, eso, me cago en... sabes, que xogaban Paul Labrada ou Lucas, e que sí que hai nivel nese Ourense. Sí. Pero bueno, é o que dis, ademais ti eres como tamén un pouco imaxe, emblema, un pouco do Ourense, a afición tenche moito cariño, eso tamén é así, non? Bueno, porque levo aí moitos anos, sí que intento transmitir un pouquiño o que somos, non? Como clube, supoño que cariño irá un pouquiño por aí, por esas cousas, non? Tampouco teño moi claro, porque me teñen tanto cariño, a verdade, que como son normal, non fago nada así... Carismático, Viti. Sí, o que? Tú crees? Eu creo que sí. Eu creo que sí. Non sei. Non é porque estés aquí, Sabes? Que dirás despois. No, que va. Pero bueno, logo chega ese día máxico na Grela, ese empate, como foi para vos? Buah, ese día foi Ou esa semana. Foi largo. Bueno, ese día en sí. Sí. Ese fin de semana. Sí. Vamos a mañá, domingo a mañá, o día anterior fomos Baro, Champi e eu co diñeiro das multas ao súper comprar cargamento para levar a Grela, confiados de que íbamos a ascender. Sí. A mítica do balde, ¿no? E nos pensando, con que perdamos mañá, Bueno, que guardámolas po fin de que ven. sería ascender na casa. E vos dicindo, home, si non hai que beberlas. Foi moi bonito, a ver, Borja para esos casos tamén é moi considerado, sabes? Meteume, xoguei de titular, que foi un detalle bastante bonito, bueno, joder, o demais a Historia. A ver, bastante, algunha historia pura, anécdotas desa noite, Viti? O dese día, en xeral, non sei. Como se se foron... desas horas, Claro. Anécdotas, contou o Baro unha aquí miña, non? Sí, ese día Non, acabaches mal, Sí. Acabei... Non acabaches na casa. Imagínate. Estaba a túa moza contenta, A saber o que pensou. Javier Orbán chamando a... Viti está ben, sabes? Sí. O Presis. Sí. Correcto. E eu recordo de falar o día seguinte Sí. con Orbán, porque creo que veu esa semana Baro e Cobo. Baro e Sí, Cobo viñeron o martes. Claro, entre as Domingo. opcións estabas ti, pero non aparecías. Viti non estaba. Claro. Un Baro que creo que foi a persona que máis mirou a plano corto da historia. Había unha mirada fija. A que te refires? É que esa mirada de Baro, cuidado, A que vos referides? Esa mirada de Baro... A que vos referides? Porque na entrevista estaba ca mirada fija ao plano corto. Sempre me acordarei que tiña... Ao plano corto? Sí, a un punto fijo. Foi O buenísimo. sea, non vos miraba, estaba así falando con vos mirando a cámara, tío. Pode ser. Sería capaz. Estaba actuando, É que eu acordo, o sea, revisei a entrevista e tal despois, e estaba mirando ao plano corto e digo, que puto crack. Joder, pero eso é de crack da comunicación. Eso é. Sí. É un genio, tío. Bueno, pero Seguro entón... que guiñou un ollo así sin que... Sí, creo que sí. Sóname que sí, incluso. Esa noite entón, que che pasou? Porque... Non me pasou nada. Paseime un pouco, eso foi o que me pasou, que me pasei algo. É o día. Disfrutei, non? Claro, disfrutei non por todo alto, joder. Pero chegaches a Foi- perder o control. Eu creo que non, mano, eu creo que non. Sempre tiña alguén que me controlase, entón perder non nos perdín, joder. Logo Había Héctor algún- pasou a casa, de feito dixemo o día seguinte, buah, tío, tú venche que fazer un mataleón porque estabas incontrolable. Que va, oh. Eu acórdome desto, estaba mal, pero acórdome das cousas. En teoría, estaba tirándome encima da cama, dando hostes ao seu armario. Colleume polo pescozo, relájate, Viti. Tor Héctor, Correcto, un auténtico crack. Sí. É que de feito temos por aquí unha de Héctor que di que a noite do descenso o mellor xogo aéreo no campo ou no piso de Héctor ou no seu piso. É que creo que foi por eso. Eso é, Pode ser, eso non? é, eso é... Xogo aéreo, Pumba. Dormimos Gastón e eu na casa de Héctor. É que claro. É que, foi, a verdade que Gastón viña a dormir á miña casa, joder. Gastón. Claro, joder. Eu non fun capaz de ir á miña casa, entón fomos os dous dormir a de Héctor.
Cheira tamén como din por aí, Gastón. Bota Colonia antes dos partidos. É un señor, é un auténtico... Señor do auténtico fútbol. señor. Brais Vidal remarcou como o xogador que mellor cheira da terceira. Vino. Sí, sí. ¿no? Animalada. Pois Vino. Bota Colonia antes de sair a xogar. marca, sabes a marca da Non Copa. sei, non sei exactamente. Pero é un detalle que a mí fíxome... É curioso. É curioso. Sí. Pero gústame. Eso che diga, Sí. Gústame, Home. está ben. Ah. Un poquinho de Colonia para xogar, para que me cheirar lleven os dianteiros e logo ¡pá! Sí, sí, porque A de engañar, a de que se acerquen. Buma. Bueno, algunha anécdota máis desa noite queres contar O ou desa ata aí? tempada, en Pois de xeral. Gastón, mira, desa noite de Gastón había unha moi boa, porque estábamos todos na fonte de Concepción Arenal, que é aí onde celebramos un poquinho o ascenso, estábamos todos encima, porque íbamos dar unhas palabras, ou estábamos cantando, o que sea, e ves a Gastón no bar de enfrente, con aficionados que me acompañan Mau, tío, sin preocuparse por absolutamente nada, sabes, todos encima aí da fonte cantando, berrando e tal, ou falando por o micro. E Gastón aí, o seu puto A rollo, cacharros. un cacharriño na Mau, falando ca xente, véndonos desde os toros desde a barrera, tío. Eu non fixen nada. Super tranquilo, joder. A súa forma peculiar de baixar as escaleras do Black. Que pasou aí? Que me preguntan, tamén me dixeron que... Hostia. Creo que se movían un pouco as escaleiras, e o pobre caíu. Caeu? Sí. Uf, e non romperon as escaleiras? Creo que Porque... algo tuvo que romper, Logo hai unha imaxe dise día entrando no hospital porque rompera un dedo e fomos ao centro médico, vai. É unha imaxe moi graciosa de Matobu levando na silla de ruedas a Gastón co dedo roto. A mí te que a imaxe de Intocable, sabes? Sí. Moi gracioso, verdade que se fora... Claro, que ascendéramos, foron a semana completa de ascendéramos o domingo tivéramos a celebración do día do ascenso e logo o domingo seguinte, o último partido de Liga, xogáramos a mañá e tiñamos comida de despedida. Que peligro, tío. Pois foi outro día máis na oficina do Sí, ascenso. xogarades 2 semanas seguintes co Viveiro na casa. Creo que fora 2 semanas despois, Sí, xusto. porque a anterior fora a Sarriana. É verdad, Que xusto a Sarriana que ascendeu e o Betanzos que foi último, os únicos equipos que non lle ganastes esa tempada. Curioso ese Betanzos, Xusto. Sí. Ese Betanzos, ollo. Meteron un golazo a Alex Delgado, creo, no Couto. Sí. E, bueno, pasamos un pouco xa a actualidade. Ou Sí, porque a actualidade é Como está a actualidade? 6 victorias Que... 6 victorias nos últimos 8 Claro. partidos. Despois dese mal inicio, fun eu contra o Langreo Verbos e a partir de aí Oitavos, como un cohete. Pois 2 puntos do playoff. A 2 puntos do playoff. Bueno, a ver, que se xa 2 puntos de playoff. Datos. Sí, Datos. Sí, obviamente, dato mata relato, non? Pero bueno. O inicio playoff é foi algo- malo, o inicio foi malo. Sí, a nivel resultados. adaptarse un pouquiño á categoría, penalizaron moitos erros pequenos que tiñamos así. Sí, mala a sorte. nivel O mala día do sorte, Valladolid, por exemplo, que é mala sí. sorte aí. Xusto, pero creo que dende o inicio da tempada xogamos bastante ben, competimos genial contra todos os equipos, todos os partidos. Sí que tivemos mala sorte así en momentos puntuais o inicio, sobre todo, e varios partidos a final, nos minutos finais que Sí. nos encaixaban, bueno, ao final esa mala racha convertiuse en boa, pois por eso, porque empezamos a pois deixar de encaixar nos últimos minutos, a pois ter a sorte de que non fose así e os resultados empezaron a darse. Pero non cambiamos moito, non No. cambiou moito a forma de xogar do principio a hora que E do ano pasado? tampouco, Claro, pouco a mesma. no teu caso, houbo dúbidas a hora de continuar, quero dicir, tanto pola túa parte como por parte do club, porque ao final toda esta xente que levades tantos anos non, a pesar de ascender, pois seguides aí, seguides dando nivel, non sei como foi esa xestión de renovar ou se Foi tiña. complexa, foi un brau bastante intenso. Sí que verdade que despois de terminar a tempada ali a 2-3 semanas Borja puxose en contacto comigo e díxome que quería que continuase, pero non as tiña todas comigo porque miña pues, non pasalo mal, pero sí que foi un ano así un pouco complexo, non xogar moito, xa non teño 20 anos, non teño esa ilusión por tal cual, compaginar tamén pois traballo e fútbol, pois fixéseme un pouco así bastante duro, sobre todo fai
bueno, a tempada pasada, fai 2 tempadas, sí que estaba así un pouco reticente, decir, igual teño que tomar a decisión de baixar un pouquinho. Non xogar en segunda ref. Sí, pensei. E como Pensei. ao final por que te decidiches por seguir? Por falar con Borja. Falamos así un par de veces, o sea, quería que continuase, o feito de sentir eu que queren que continúe, que pode ser importante, que valorado de algún modo, pois fai que tome a Claro, decisión de... ao final todos queremos estar onde nos queren, non? Efectivamente. É así. Sí. É así tal cual. E a verdade é que reforzastes vos ben. E quen che gustou máis dos... Quen che sorprendeu novos. máis dos... É difícil, dos novos? Verdad? É difícil decir. Pero bueno, eu dos novos dos reforzos desta tempada. A ver, por como se está dando Manu vicioso, como lle chamamos, Manu vicioso. en vez de vizoso. Manu vicioso. Un clásico esa broma. Sí. Moi sorprendente. Home, leva... Parece Casillas, no 2008, Sí, flipas, tío. E quen crees que do equipo é o que... Creo que sabemos o que vas decir, pero o que máis potencial ten para chegar ao fútbol profesional? Hai dous, non creas que só hai un, hai 2 xogadores moi novos. Podemos intentar adiviñar? Veña. Eu creo que un vai ser Justino. E outro Parry. Correcto, Sí. sí, exacto. Sí. Son eses dous, son rapaces moi novos, e incluso diría que outro tamén, que Noel tamén é un chaval con moitísima proxección. Está crecendo unha barbaridade, Moito Noel, potencial. ¿no? Está titular agora. Moitísimo potencial, sí. Quitoulle o sitio a Labrada, non? Un pouco... Sí, Sí. digamos. Creo que son pois 3 xogadores que un pouco de cabeciña, de saber facer as cousas ben, sin virse moi arriba. Creo que decidiron moi ben en quedarse este ano no... Sí. Porque no houve Ourense. opcións de... Sí, claro, joder, pero están nun equipo no que van ser importantes, que van medrar moitísimo como xogadores, que van xogar prácticamente todo, que van disfrutar do grupo que temos tamén, que van estar moi cómodos, que ao final eso tamén axuda a que todo saia ben, sabes? Pero son 3 xogadores que eu creo que teñen moitísima proxección. E ademais eu creo que tedes un vestuario, un equipo que axuda moito a que crezcan, ¿no? Porque hai un moi bo ambiente que xa se ven neses bailes de... Sí, de Héctor, non? Ao acabar. Bueno, de Héctor e de todos un pouco, todos, pero... claro. Sí. Sí. Somos un grupo super sano, moi bo, que axuda que o ambiente de traballo ir todos os días, independentemente de que choiva, de que faga frío, de que haya días malos, pois sea todo máis fácil de levar, que é importante, sabes? Estou pensando, Borja, como futbolista, asemellase un pouco a Viti. Quero decir, el axuda a dache consellos a nivel de cousas que el viviu no seu corpo, posicionamento, mellor aí, que eres un pouco a imaxe de Borja e pregunto, parecidos. Salvando moitas distancias, non? Obviamente. El xogou no Madrid dos Galácticos, non? Claro. Viti no Ourense dos Invencibles. Ao final. No bando dos Galácticos. No bando dos Galácticos, é o que estaba pensando. É verdade. Bueno, mira. Bueno, os dous xogaron de branco e violeta, así que... Exactamente, claro. Pois aí o tes. Non sei como é iso. Sí que el tiña unha forma de xogar que se asemella un pouquiño a... Bueno, eu teño unha forma de xogar que se asemella un pouquiño a súa. E sí que dá bastantes consellos dese estilo, non? De, pois, sobre todo de posicionamento. Outro día pasou un vídeo dun partido de ascenso de Valladolid-Gijón que é un partidazo, verdade? Del. Do Valladolid, donde xogaba el, obviamente, de ascenso a primeira. Sí que é verdade que temos similitudes en algunhas cousas. Dar estaca, incluso. Dar estaca, justo. Cal é o hashtag que utiliza Borja en este de... como de hombre al suelo? O das entradas, sí. Sí. Que a veces que sube publica... fotos repartindo estaca e pon hashtag menciona, jaja, Ibrahimovic, toma, Non sei, sachada del día. Non me acordo. Que o diga el, que tiña moitas ganas de escoitar a charla, que puxo un comentario, non sei se o viches. Sí. A ver se rajabas dele, pero non vai ser o caso. Non vai ser o caso. Pouco hai. Gustalle moito o viño. Sí. Sí. Pero non é unha rajada tampouco. No, Todo é un contrario. bo vicio, que che gusta o viño. Sí, dilo Marcos Llorente. Sí. O Hai que, outros, o hai que viños decía peores. Varo que non vos rebais así un precio amigo para a casa rural. No.
Bueno, hai Sí. que falar con él, hai que falar con él. Non todo, creo. todo se negocia nesta vida. Nos dará un bono, non vale furar. Casa Morriña mola. Hai que falar con él, joder. Está moi chula. Está moi guapa Casa Sí, Morriña. sí, sí. Moi guapa. Pero bueno, desorbitado. O Borja, baixo yo o precio. Pa un grupo aí de uns cuantos colegas para levar a moza non, aparte é moi grande. Claro, eso. Pa que tantas Pois esa era a miña habitacións, idea, tal? pero No. complicado, non? Eso é para levar. O grupiño Casa non rural. vale furar ali, pues... Reventamos ya a casa agora. Si non a reventamos nós, amigo. Eso pode ser. Cal é o objetivo este ano, Viti? Pois está claro, non? Eu creo que afianzarse un pouquiño na liga, non? Salvarse antes de nada, facer eses 45 puntos que máis ou menos se cree que fan falta e logo a partir de aí, pois obviamente o que Soñar, veña, pero soñar. O principal é eso, salvarse, afianzarse un ano na categoría e soñar, hai que soñar. soñar hai que soñar sempre, claro que sí, claro que sí. Eu pero metimos en playoff. Sí. Quen teima a Cristo, creo. Que tache da Cristo, que tache a Cristo. A ver. Home, claro. Bueno, calma, mira, estades No, con... claro, claro que sí. Polo da hora. Viti, se Pode non pasar, crees, pode se non pasar. creo capitán, No, veño abaixo. Por creer, por soñar, podo soñar, ganar a liga, claro que sí. Hai que soñar. Pero hai que ser realistas tamén, joder, nesta vida hai que Hai moito gigante. Oye, hai temos moitos equipazos. que falar dun tema que tamén está de actualidade e queremos preguntarche solo polo tema Gamarra, que houve aí pois, un comunicado ao club. Non sei como está o tema Gamarra, complicado, non? Sí, complicado. A ver, pasou o que pasou, non vou falar nada do que se fixo ou non, non, se alguén ten que falar, pois tería que ser hilo, obviamente. Pero, bueno, un rapaz novo, lexos da súa familia, todos nos equivocamos algunha vez, non? E o que diga que non, pois minte, seguro. Bueno, nada, pois, intentar que sea pois todo menos mediático posible, que non se monte unha montaña de algo que pois quizáis lle hai que quitar un pouquiño de importancia e pois o que vos dixen antes. Relativizar. Sí. Relativizar Correcto. un pouquiño. Efectivamente. E bueno, non sei como, o sea, entendo que este ano que andáis vendo moito os rivales, todo, temos esa pregunta típica de que fichaches farías un por línea, en este caso na segunda ref, nos equipos galegos da segunda ref, que fichaches, que joder, A quen lle ver se me roubaría? sale fichaches, tío. Un por liña. Sí. Vale. Ou que, simplemente a quen lle roubarías a cada equipo galego Sí. da segunda ref? Sí, porque son Porque catro. sí, son 4. Bueno, roubaríalle o Bergan un perdiles, joder. A ver, Canedo, Santi Canedo. chavalazo, Canedo, Sí. Sí. Sí, ten pinta de... Sí. Sí. Tedes pinta de que seríades moi colegas. Tú crees? Sí. Coincidimos pouco, Pode pero ser, as veces que falamos ten pinta de, sí. Eu creo que sí. Que Bo rollo, tío fixo- bo De rollo. verdade, que ademais con Ribe- Viti pégame, non sei por que. Fixo o do xénero do seu bebé no Sí, nas nas Eiroas, Eiroas, no? sí, sí. Crack. Unha nena. Auténtico crack, xa, chaval. Sí, sí. Señor. Que máis? Do Bergan, igual, outro do Bergan. Xa sabemos a quen vas decir, non? Creo. A quen? Vamos. Diría, outro, mira, un central, Fito pareceme un auténtico pepino, Iago Novo pareceme brutal. Ten un mal equipo, ver. Logo da Sarriana, diríache, Yu, molame moito, un bo Está moi ben, mediocentro, está tío, moi un ben. xogador que sempre me gustou, xa no Celta, parecíame moi Sí, sí. moi bo. Mólame moito Santi Gegunde, así que Nunca xogaches con el, claro. nunca xoguei con el, Contra el bastantes veces. non? contra el bastantes veces. Temos por aí quen máis, o Coruxo. Coruxo, pois non sabría dicirche, a verdad. Quedaríame con ises 4 así por liña. Listo. É listo, sí. Ao Fabril non lle quitas a ninguén. Canedo, Fito, Yu e Canedo, Santi Fito, Gegunde. Yu, É que- Iago Novo, por coller Iago un Novo, máis do sí. Bergan. Amarru non. Amaru tamén podía ser, pero bueno, xa que son todos galegos, Sí, non? sí. Canedo... Sí, son todos galegos. Sí. Yu é galego. No, Yu non ten Medio Guinea galego. Bissau. Bueno. Creo, no, Guinea. Bueno, non sei. Guinea. Será medio galego. Sí, a ver, será igual de Leva familia, aquí tempo. sí, leva claro. tempo. Supoño. Sí.
Está ben. Bueno, e que che iba a decir? Sigues ves a terceira e tal? Sigues un pouco o fútbol galego? Gústache? Sí, non vexo porque Claro, non o claro. retransmiten agora, pero sí que sigo. Sí, Quen crees que vai gañar a Liga? Creo que obviamente Compos pues, ten todas as papeletas por ganar, que parece unha selección galega eso en vez dun equipo de terceira, pero bueno, creo que agora se vai competir aí Sí. bastante, sí. Veño de gañar o Compos 1-0. Sí. Escapouse Sí, un pouquiño. Verdad. Maceira. Maceira, tío, leva moi boa racha. Está moi ben. Está moi ben. Está moi ben. Bo dianteiro Joder. para o Dourense. Pero pues moi bo dianteiro para o Ourense coa competencia que ten. Sí, pero mira, o Compos quitouse algún futbolista. Para que vexades. Cobo. O como estaba o Compos este ano, este Sí, sí, presuposto sí, sí. deste verán, quitouse a Cobo e a Guisante. Antón. Antón. Sí, Que, joder, foron dous futbolistas Claves. super importantes. claves. Como vivistedes? A marcha así de xogadores importantes, é dicir, joder, iban a terceira, ademais. Eu contaba con que renovasen, Cabarcos. Sí. Cabarcos, eses tres, contaba con que renovasen, joder, seguramente, sí. Pues non se dirían as negociacións simplemente, sabes? Tento que... E ti, onde te ves nunhas tempadas? Veste retirándote na Udo? No, home, no. Eu espero xogar varios anos máis véxome retirándome no meu pobo, non? En Celanova. No Sporting. Solo hai Celanova. Sporting de Celanova, en Celanova. Hai Sporting B, hai a bola que é dun pueblo aí do lado. Pero do Concello de Celanova sí que somos únicos. Somos únicos. Ah, mira que si vas para o Sporting Celanova a xogar no B, Viti. Bueno. Entendo. Veteranos ou algo así, sabes? A ver, Eso anda, Estaría ben. chavales. Estaría ben. Con 50 anos, a mellor, Pero- sí, pero... O sea que, entón, ahora sí que non dubidas si ano que ven hai que seguir na Ourense en segunda red, pa diante. Podes leválo ben, non? Esto do fútbol nunca se sabe, sabes? Ademais, Al final- está xogando, o sea, levas 5 partidos titular, xa bastante, non? Sí, estou participando, sí. 400 minutos levas, o ano pasado foron 1000. Sí. O sea, importante no equipo. Sí que me sinto nunha labor bastante importante. Que temos agora por aí? Pois temos as preguntas especiais. Empezamos con... Bueno, xa se fixeron dúas, pero empezamos con cenas e comidas en casa de Borja, que tal? Boviño. Boviño. Bo de todo, a verdade é que bo ambiente, bo rollo. A frase de se non a destrozamos nós. Tivemos varias moi boas. A última foi a de fin de tempada do ano pasado. Que veu un colega seu de DJ que a verdade é que foi un auténtico espectáculo. Con DJ. Un DJ, Rave. colega de Borja, joder. Foi rollo rave. No, unha rave. rollo de música así un poquinho Vale. independiente. Vale. Un tío un crack. Hmm. Fixose un vídeo dese día. Fixo Gastón Cellerino un vídeo rollo Project X, sabes? De Sí. como empezou a cousa. Project todo. Tal cual. Todos tranquiliños, en plan así, comendo e tal, bebendo e tal e cual. Foise facendo de noite, xa de noite a peña subida nas mesas, Claro. peña sin camiseta, cosas así, sabes? O sea, este ano ainda non fixeste descomida nin cena. Este ano fixemos unha cena ao principio, sempre se fai así, Claro. pretempada. Temos a hora de Navidad, que a ver cando, porque joderonos aí un pouquiño a tele, que íbamos facela o sábado 20 antes do tal, pero será a volta de, para eso sempre hai, sempre se busca unha fecha. Sí. Queremos preguntarche cal é o teu tenista favorito e se é australiano. Por qué? Por que esa pregunta? Cal é o teu tenista favorito? Aquí preguntaron. Se é australiano, non o pillo, se vai con segundas non o entendo. Supoño que vai con segundas. Non o entendo. Son Supoño cousas- que vai por Kirgios. Non o entendo. Dis? Pode ser, sí. Alguén que se Non entendo. atopará Ou vales de Miñao. Solo hai de Miñao e Kirgios, sin ningún deles é o teu... Ao mellor alguén che... Cousas ya de varo, son cousas de varo, xa cho digo. Un As pare... cousas de Varo van un pasiño por diante. Ahora é que Un parecido con Kirgios, Pode ou- ser, non o entendo. Xa lle preguntarei. Que diga, Aparte de Varo. Varo, sabes, que é un tío bastante cercano a min. Non o sei por onde vai. Empadronaches te xa no pozo da fábrica de Celanova? Como iso? Se me empadronei no pozo da fábrica de Celanova. Sí. Sí. Pazo ou pozo? Ah, no pazo. Vale. É que equivocouse, en vez de poñer pozo, puxo
Z, no, puxo P, non sei, unha S, sabes? Paz. Non sabía se era Pozo ou É Paz. pazo, é pazo. Conteicho a ti antes de... Sí. antes de É paz. Que pasou, que pasou? Pois que este brao tuve a mala suerte de que me coincidiron dúas bodas nun mismo fin de semana. O sea, que tuve que ir a ese pazo viernes e sábado. Entón, claro, o sábado cheguei ali e os camareros xa me coñecían. Home, claro. Che poño de sempre, Vitigano, non, coño. Hostia, dormiche acá. Hostia. Dúas bodas o fin. Dúas bodas. É un Unha pouco boda o putada, viernes e unha boda o sábado. É putado. É Non putada sei. porque aparte son bodas de dous foron bodas de dous colegas moi colegas. Entón, claro, non podo ter o freno de mao nunha e Claro. non foi No, en a do sábado era imposible. e na do sábado era imposible. Entón, Viti fuches de rasaca a segunda boda. Fun de resaca. De segunda reenganche. boda. Fun de resaca a segunda boda. Aparte coincidiume tarde e mañá. Que peor non podía ser. O sea, boda de tarde e a siguiente de mañá. Eso sí, cheguei tarde a misa. Da Bueno. boda de Alex, que sinto moito a Alex, tío. Bueno, a ver, Pero chegaches para os... non me din levantado, joder, era das 12, levantei máis a hora, cheguei ás 12:30, máis ou menos. O si quiero... É o peor é que era en Siquiera Celanova. cheguei. O peor é que son de Celanova. Sabes? Chego 5 minutos camiñando desde a miña casa hasta a O igrexa. que molaría tamén moitísimo é que según entrases fora o de quen ten algo que tal, que calle ahora ou habla. E chega Viti todo pasado de voltas. No pazo poñen garrafón. Aí non volvo. Xa ves, tío. Bueno, por lo menos había o carro de cervezas antes que... Moi ben, podías Aí vin a primeira, costoume esa, Despois xa. Esa costoume bastante. E non mellor xa abriu o meu pai. Pode Porque ser, andivo pode abrindo ser. Sí, unha estaba pila de aí. cerveza, estaba aí, pa. Como se leva a xogar con micrófono? Bueno, Que é iso? supoño que polo pelo, dirán. Supoño, é cousa de Supoño. barro. Eu non teño nin idea de nada. Sí, é polo pelo. Supoño que será por Chámanlle eso. micrófono Sí. por o moño. Moño ou cando levo solto que é así un pouquiño Sí. o Lévase ben. afro, lévase ben, non me pesa, a verdade é que acostume. Claro, sí, ¿no? Igual cando chovo un pouquiño máis, pero Hostia, se che din que tes que raparte, non o fas, ni de coña. Ou non si? o fago, ni de coña. Canto levas co pelo así largo? Moitos anos. Moitos anos. Sí, non? Sí. Non Sí, hai hai opción. fotos por aí de dos teus Fotos, primeiros mira, anos pois que igual o ano que empecé a xogar con dilatado foi, diríache, Berín preferente. Ostra. Carisma. É o que digo eu. Berín preferente, por aí. Peinado é, joder, é carismático. Sí, non? Sí. Poucos xogadores Efectivamente. ves así co pelo Sí. así largo, afro. Recoñecible, sí que se algún día fago algo que me queira esconder, terei que cortalo. Sí. Sí, non, para que non se me reconozca tanto. Esa fixoa Julio Camba, mítico que está no Pol. Julio Cambe peluquero. Anda É barbeiro. anda a lenda de que unha vez en carnaval el leva a barba, Sí. afeitouse Barba de terrorista, e xa non nin os seus amigos o conocían. Pois a Viti pasaría o mesmo Algo se así, se quita o pelo. Supoño que sí. E pasamos... Estaba mirando para ti, Viti, e estaba pensando en ti como sería sin, sabes? Rapao. Rapao. Como que sería, o sea, Que cal corte de sería a pelo cousa, farías? cal sería a cousa que por facela te raparías? Quero dicir, se eu que sei, Se gañas ascendedes a a primeira ref. Por que iba a facelo? O sea, non, sería divertido. É como, bueno, xa. Realmente ese tipo de apostas, por que? Non, o non vexo, sabes? Non sei. Claro, Pero outra cousa igual, sabes? teñido Pero de vermello? tampouco. No, o pelo non o tocas. Oye, porque teñir tanto pelo iso ten que ser caro, Bueno. Sí, a ver, claro que sí. Mirando pola economía, pues sí. Ou por de ter o pelo de cor vermello, da igual, pero ten que ser caro. Claro. Non o faría. Pódese pagar. Pasamos as preguntas da audiencia. Temos unha de pasamos. Kebar7 que di: sínteste futbolista propiamente dito, como é o cambio de exixencia de terceira a segunda ref? Bueno, eu nunca me sentín futbolista porque sempre fixen algo aparte de xogar o fútbol. Entonces nunca fun futbolista. De feito, incluso hasta non me acaba de gustar que me digan que son futbolista, porque non son solo futbolista, fago outras cousas, vale, que o fútbol é algo moi importante na miña vida, pero non é todo realmente. Es que sí Ajá. me gusta, pero non é todo. Sí que me sinto futbolista por onde xogo, pero non creo que sea. Non propiamente dito, como di Kebar. Mateo Pereiras pregunta, bueno, e tamén Jaco Otero 3,
cal foi o mellor gol que recordas da túa carreira deportiva? E Mateo Pereiras engade o mellor recordo no fútbol. O gol, recordo... A ver, que vai acorde con mellor momento tamén, non? O gol, metín un gol de cabeza, creo que foi o 1-2 contra o Pontevedra B en Meis, o día do ascenso de preferente. Sí, señor. E foi en sí o gol polo que foi o partido, o ascenso, o equipo que tiñamos, o grupo, pois foi o mellor gol e igual o mellor momento. Sí, señor. Despois temos unha de Señor Armada que di: quen dá máis turra no grupo? Camping son 25. Pablo Campos ou Varo Fernández Malo? Supoño que son os teus colegas, non? Sí, foi, de feito, é de un Varo Fernández e Varo. Pero o Varo Fernández, quen é o Varo Fernández bon, entón? Outro colega, o sea, son... Hai dous varos. Sí, xusto. Fomos a o Son do Camiño xuntos, bueno, coincidimos aí un día, a verdade é que dan a turra os tres, diría. Agora tamén? Siguen falando por ese grupo diso? Sí. Eu, de feito, son o que menos falo. Andáis planeando ir ao do 26. Sempre se planea algo. E se non é eso, xuntarnos pa... Sempre se planea algo. Claro. Pablo 04 pregunta: pensas que Udo e Ourense CF se debilitan entre sí? Sería positivo que só existira un club? Falase moito desto. Eu non o sei, obviamente, porque son un pouco, o sea, non controlo moi ben o tema de subvencións e demais a nivel institucional, pois non sei se lle favorecería a cidade como tal ter solo un club en unha liga máis alta, pois para xuntar todas esas axudas que se poden dar e facer que un equipo pois teña máis presuposto grazas a que solo haya un, en vez de que haxa pois Arenteiro, Ourense CF, Udo e demais, non? Pois non o sei, a verdade, se o soupera, pois tería unha resposta clara, pero se ese é o caso, se solo habendo un clube en Ourense podes estar máis preto do fútbol profesional, pois porque a diferenza de ter un presuposto de X diñeiro a outro vai depender deso, que non o creo, non o sei, a verdade, pois diría que sí que sería o ideal, pero non o sei. Mundos utópicos. Sí. Claro, Bueno. sí, al final, suposicións. Sí. Quero facer unha... Bueno, temos aquí unha de árbitro elite que di: mellor árbitro da terceira, opinión sobre os árbitros. Non sei, non son... Controlos de árbitros? Non controlo. O sea, Non ti controlo. chegas ao campo Chego e ali, non sabes nin quen é. Digo Abelino, como se chama este árbitro para dirixirme a él? Mólame cando xogo dirixirme a eles O por o seu nome, sí. nombre. Pero despois xa está, esqueceste, pero- non? Ou... Sí, non controlo. Así que este ano noto a diferencia de que creo que hai máis nivel a nivel arbitral. A Sobre pesar todo- de... sí, bueno, pero sobre todo a forma de gestionar os partidos, non? De falar ca xente, de non ter esa... Que hai veces que hai algún coutro que ten esa prepotencia de falar pois dunha forma que o que fai é retroalimentar un pouquiño esa mala hostia e demais, pero bueno, un traballo moi jodido, moi difícil, que estás no foco de todo o mundo, que se te equivocas eres o peor do mundo e cando acertas pois é o que tens que faer, sabes, que ao final creo que é moi jodido Moi difícil. Tiña unha pregunta así miña, un pouco sentimental, Viti, para rematar con esta parte do podcast. Quería preguntarche que sintes polo Ourense e pola súa afición. Que é para ti o club? Así que Para que te poñas un pouquiño así, sabes? Sentimental. un melancólico, ok. Melancólico, non? Que sigues aí... Sí, bueno, sí, A tope. sentimental, digamos. Pois, a ver, xa o falamos, non? Eu levo xogando aí desde pois, que tiña 11 anos, 10. Ves, en Club Deportivo Ourense, pois logo sí que vin desde pequeno pois esa posibilidade de ver partidos de fútbol que para min eran prácticamente profesionales, sentir como que esa xente que estaba xogando eran ídolos meus e logo ter a posibilidade de ser eu un diles, vaya, que a hostia, vaya, agora, pois, vendo un pouquiño as cousas ao pasado, pois son 8 tempadas, 8 anos, cheguei con 23, teño 31, que, sabes, dice medrei nise clube, cheguei sendo un neno, sigo sendo, pero un pouquiño máis maduro,
vin crecer a moitísima xente, incluso dentro do propio clube, distintas directivas, xente que currou moitísimo porque eso fose o mellor posible, e a verdade é que moi orgulloso de poder formar parte deso durante tantísimo tempo, moi agradecido porque confiasen durante tanto tempo en min, que o sigan facendo, que valoren o meu traballo, a miña forma de ser, de intentar expresarme, de intentar axudar a xente, de intentar que a xente tamén entenda un pouquiño o que somos como clube, como equipo dentro da cidade, que creo que todos, máis ou menos, estamos na mesma sintonía e fai que o clube sea especial por eso. Sí, señor. Pois agora sí, pasamos ao Furancho Furiño, eres? Pasaremos entón. Imos aló. Ola, Eros, que traes hoxe? Madre mía, que tal? Como estamos? Pois aquí traemos un Furancho Furiño onde non só Viti vai estar a prova, sino ti Eu vas tamén. estar a prova. Vamos competir? No, Son moi competitivo, Eu non, pero... no, pero vamos ver que confianza tes en Viti. Pero eso posme a min un compromiso. Eu dixen Ah. que era carismático, non que tiña confianza. Hoxe vaiche tocar mollarte. Vale. Pero antes, como sempre, ese test un pouquiño persoal que temos preparado e comezamos por un hobby. Pois teño varios, diría... Eu que sei, o snow, mismamente. Guapo, Sí, E o surf? Eso, surf non tanto, practiqueino varias veces, pero desquiciaime. Verdad? Desquiciaime moito, Eu- tío. E dixen, isto non é pa min, traguei auga, o sea, intentei levantarme 500 veces e conseguín porme de pé 2 ou 3 e dixen, Enténdote ben. xa está. O primeiro día pasei non moi ben, o segundo fun, traguei máis agua que Dios e non volví. E iso que paguei un bono de casi máis de 100 pavos e tiña 5 ou 6 clases e só fun 2, tío. Lamentable. Lamentable. Ainda o teño, pero... Algún día. Non sei se volverei. Cal é o mellor momento que viviches nun campo de fútbol? Falámoslo antes, eu volvo a decirlo, o ascenso de... que tuve a suerte de vivir varios ascensos e todos eles recordos con moi boa estima, pero de preferente a terceira foi especial. É o peor? O peor, diría que o descenso, pero non, tamén o falamos antes, e a dimisión de Jorge foi un momento moi duro en todos estes anos, sí. Un ídolo da tua infancia? Busquets. Ou Zidane, diría, ídolo da miña infancia, Zidane, diría, Zidane. Cal é o teu guilty pleasure? Busi, diría. O meu que? Guilty pleasure. Que é eso? En plan, algo que a ti che guste moito e que o mellor a xente non lle pegue absolutamente nada que che guste. Algo que a mí me guste moito. En que, por exemplo, o Snow, pois é o que pode pegar a Viti. Claro. Non a moita xente, pero a Viti sí. Non? Claro, sí. Algo. Diría que practico bastantes deportes así raros. Diría o golf, por exemplo, que seguramente non me pegue pa nada, pero é algo que me gusta bastante. Tamén o probei fai pouco. Que tal o... No, o sea, é jodido o É golf. moi jodido, é un deporte moi técnico, Sí. que parece máis fácil do que é moi complicado, pero está moi guapo. Sí. Unha vez aprendes, non? Tamén, sobre todo, cando vas Unha vez evolucionando, non? Cal é a maior ensinanza que che deron? Pois os meus pais sempre foron xente super humilde, moi traballadora e creo que é algo que levo moi inculcado desde moi pequeno. Cal foi a viaxe de equipo máis divertida que tiveches? Pero, ollo, non ten por que ser por unha alegría deportiva, senón por cousas que pasaran. Tivemos moitos viaxes bonitos. Me recordo, mira, fai esta semana, creo que 6 anos, máis ou menos, un grupo de xogadores que estábamos na Udo, fómonos de viaxe a Londres. Ostras, que boa. 5 ou 6 xogadores. Ver a Premier. Vimos un partido de segunda, o Fulham. Estaba o Fulham en segunda. Sí. Todo Dios vai ao Fulham, Sí, sí. porque un É estadio fácil, guapo, joder, e é fácil de sí. atopar entrada. Xusto, non é moi caro, e fomos 4 ou 5 días. Éramos un bo equipo, a verdade. Isi, Germán Pérez, Champi... Sí, éramos bo equipo, e pasámoslo moi ben, disfrutámoslo moito. Que guai. Cal é a maior festa que che deu o fútbol? Caldelas. Calde. Varias.
pero diría que este último ascenso foi unha das importantes, das maiores da miña vida, incluso diría. Non é para menos, A que 3 compañeiros levarías a gastos pagos a Punta Cana? Compañeiros que tiveches... Solo 3? Tres. Levaría moitos máis, Levaría moitos máis, pero diría... Champi levaría ao fin do mundo. A verdade é un tío... Ten que ir. Ten que ir. Tío moi simpático, peculiar. Levaría ao fin do mundo. Diría... Que complexo, solo 3, diría bastantes máis, Germán Pérez, porque aportaría esa calma, esas boas decisións, ese É necesario. saber estar, que non todo fose o lín, sabes? Claro, que está fose moi ben pensado. Unha mentalidade que nos mantivera os pés no chao, sabes? Sí, Que fora certa como- cordura. Certa cordura. E logo outro crack, diría Hugo García, que sería un pouco o polo opuesto de Non Germán. aparenta. Hai que decirlo. A mí non me aparenta, parece un tío tranquilo. É Hugo. un tío tranquilo, un tío tranquilo. Pero perde os papéis cando... Os papéis non chega a perdelos. Pero líase ben. Liámonos. É un grupo que se pode liar, o único que pode manter un pouco de cordura é Germán, por eso ten que ir, Vai ser pai. É importante que vaya. Sí. Pois sí, sería un bo cuarteto. Que foi o máis extraño que viviches nun campo de fútbol? Pois extraño como tal. Algo raro. Buah, Outro día Brais Vidal que lle mordera un can. Non descansa. flipas. Diría un dos partidos da Udo contra o Bande, que houbera aí un show tremendo de Iván González como adestrador, que abuchara na grada, el salira facendo así un Personaje, show, non? un pouquiño showman que lle mola moito, sí. Special one. Fora moi gracioso, Hostia. Cal é o adestrador que máis te marcou? Jorge de Dios. Que é o que máis te preguntan? Bueno, esta non. Cal é o obxecto de fútbol que tes na casa ao que lle gardas máis valor? Obxeto de fútbol que teño na casa, camisetas de Club Deportivo Ourense. Teño un par delas que están un pouco demacradas xa, porque teñen moitos anos, pero van a estar aí conmigo toda a vida. Ollo, E por último, como queres que te recorde a afición da Udo? Pois, non sei, tampouco intento eu ser de algunha maneira en especial, non, simplemente como unha persoa sinxela que non intenta generar ningún tipo de conflicto, que intento ser como son, non? Que transparente, decir o que penso sin que a ninguén lle parezca mal, que me respeten como persoa, simplemente, non nada. Bueno, que decíamos, es toda unha lenda da Udo, e moitos, como ben dixen ao inicio, poñerían unha estatua, pero imos ver canto sabes do club. O bon é que ti non vas quedar mal en ningún momento. Vale, porque Vai ser cabo o que alí. Eu non teño ni puta idea. Xa vou avisando, non teño ni idea. Porque vamos xogar. Eu tampouco. É É que imos xogar a sábeo ou non. Ah, claro, eu teño que decir se confío en Viti. Claro, Si o sei eu leo ou a non o pregunta. sei. Vale. Teño opcións ou teño que, o sea, a pregunta vai ter A, B ou C. No, Ah, tal o sea, cual. que difícil, tío. Eu leo a... Cantas son? Son 5 preguntas. Pero entón é como o sea, non hai No. competición. Eu leo a pregunta. Ti tes que decir Si o sabe ou non. sabe ou non. Vale. E logo Que xa complicado, Veña, va. Está bonita. Creo que son bastante fáciles. Sí, bastantes. cantas crees que podo saber? E eu As podo cinco. ver as respostas. No. Vale, venga. Eu creo que Da igual, cinco podes venga. saber. Dalle. Cinco. Sin miedo. Cal Sin... foi o primeiro... Son 6 ao final que Cal foi o primeiro patrocinador da Udo? Na camiseta, na frontal. O primeiro patrocinador da Udo no 2014. Da Udo. No 2014. Vale. Creo que é, vamos. Sí, pode ser, non sei. Vale, vou dicir que a sabe. Porque eu vin así... Vermello, pode ser. Correcto. Grande Vermello. Viti, grande Viti. Vamos. Eu ni tipo ni puta idea. Vermello. Vermello, sí. Que é? Unha empresa de electrodomésticos, Robo, electricidade. sí, sí, sí. sí. Joder, vale.
Quen marca o primeiro gol da historia da Udo? Oh, esta non a sabe. Esta non a sabe. Terceira regional, moito clásico había aí. Partido que acaba 8-0 Xa, para Udo. Eu o digo primeiro gol. que non a sabe. Triplazo de xogadores que sei que xogaron nesa tempada. Vou dicir... Eu que sei, Xaco. Almeida. Almeida, tío. Ni idea. Ese primeiro gol. Pou Pero dúas de levas dúas. 2 acertos. Grande, Viti. Contra quen debuta Viti en terceira coa Udo? Ai, esta debería sabela. Vou dicir que a sabe. Sí, contra o Ferrol. Non. Ourense CF. Que dis? Xornada 3. Ui, eso está mal, verdad? O que Non sei. Eros. Pode ser. Non o recordo que moi ponga ben. Igual, preferente. e claro, igual xoguei 2 minutos e non o recordo como tal. Entón, Pues creo que xoaches 90 incluso. Creo que che entón. poñen a titularidade, pero bueno. pero, Non sei. pero Caudo en terceira contra Ourense CF. É raro, Non sei. Non sei. Teño que Pode revisar ser, despois, pode pero... Habría que mirarlo, E a quen lle marcas o teu primeiro gol? E coa Ourense? Esa... Buah. Vou dicir que a sabe. Vamos, Viti. Primeiro gol. Primeira tempada. No, mira. Primeiro gol. A primeira tempada... Si, marcas un gol esa tempada. Por si che refresca a memoria, mira a tempada que é 18-19, non? Un goliño... Un goliño da 18-19. Sí, home, un gol ca testa. Diría... Choco. Correcto. Choco. Fixos o duro, sí que sabías, Bueno, e tiña unha que sei que a sabes, porque a dixeches antes, Cantas Amarillas B na 22-23. Sí que sabe. Bueno, ao mellor Sí que díxeno sei. antes, eu seina. Sí. 16 foron, non? Correcto. 16, sin rojas, que é que a min parece mo máster. 3 ciclos, vaya animal. E a última- Por cortar contras, sabe? Efectivamente. Por Sí, eso, sí. única e exclusivamente. joder. Pode ser. E a última é, na 22-23, só hai un xogador que xoga máis que Viti. Quen é? 22-23. Hostia. 22-23. Que tempada é esa? A do Pois primeiro playoff. a volta a terceira. Vale, pois eu vou decir que a sabe. É jodida, pero que se tire un triple e que a sabe. É jodida, Moi jodida. É moi jodida, tío. Ese ano, quen estaba de porteiro? Non creo nin. No, porteiros non. Hostia, hai que Teño 2004 dudas, 2435 minutos, Viti. Entre Pablo Corzo, Champi, que nunca se lesiona. Estaba tamén que en Manu Núñez por aí, non creo. Pero Manu Núñez sí que, O sea, sí que se lesionara algo, creo. Un dices dous, Sí. Vou decir Pablo Corzo. É Champi fijo. É Champ. É Champi, tío. 2600. Está moi ben, está Bueno, moi ben. andades varios en 2000 e pico. Que Bueno, máis aquí hai? poño Champi, lenda das patadas en bodas. Sí, señor. Non Que fixo? non solo en bodas, non solo en En bodas. xeral, creo. Sí, é algo que non sei, colleulle gusto estes últimos anos Patadón de Champi. Gusta dar patadas así, non sei. Va, Miña mai... está tomando algo por aí, pamba, veña. Cazurda. Comprobar ou cadereita, comprobar tibias. Calcara. Que Comprobar grande. dureza de tibias. Joder, Sí. menos Mira, mal que non o truxemos hoxe. No, Si non, parte por debaixo que non se ve. Pa. Fora bromas, miña mai quedou flipando. Sí, señor. Bueno, pasamos ás preguntas clásicas, Viti, xa te deixamos marchar. Cal é o animal máis forte ao que lle gañarías unha loita, vida ou morte, a habitación pechada, sen armas? Eres grande. Vale, pero algo moi importante. Sí. Animal rabioso que quere matarme. Claro, el situación sabe- vida ou morte. Situación vida ou morte. Claro. Claro, ti tes que matalo, O E ser el humano quérete matar a funciona ti. moito mellor non se en sabe. situacións límite. Depende o ser humano. Físicamente está demostrado. Depende o ser humano. É Hai moi xente difícil, esta pregunta é moi jodida. moi difícil. E claro, se digo un peixe será no mar. non vale decir un tiburón. A ver, Antón Escobar fixo a guarrada de decir un tiburón sin auga. Claro, nunha claro, habitación, a eso me refiero. non o toco. Claro. Pero eso non é unha loita. Unha loita Diría... é difícil. É difícil, non é fácil, non é fácil. Pero Viti é grande, Sí, bueno. Pero os animales tamén teñen moita forza, Sí, claro que sí. Un mono así pequeniño, igual. Ou Son jodidos, son Son jodidos. jodidos. Son agresivos, Moi cabros, son agresivos. moi Sí, cabros. sí, díxeno así sin pensarlo. Creo- Bueno,
Incluso Iso máis sin o chimpancé. pensalo. Un macaquiño, non? O chimpancé é o máis. Igual, sabes, unha ovella... Pero pensa que están encabronadas, Claro. Pero a ovella é moi boa, está Pero moi ben igual, criada. joder, icho vai dar un cabezazo, sí. Sí, Un vai mataleón, por ti. O problema é a altura do cabezazo. Xa. Eu creo que unha ovella. Creo que Unha unha ovella ovella. sería o máis fuerte que O carneiro? Son máis jodidos, igual. Pero ti, o mellor, Unha cabra, incluso. Unha ovella, quedo me Unha ovella. Ovella. máis bueno, bonasiña, non? sí, Parece máis boa, sí, pero máis- ti máis bon- pensa que te quere matar. Xa, a ver. É jodido que te É mate. rápida, o sea, pero... hai que ver un pouco. Bueno, vale, unha ovella. Vos que diríades? Eu, unha miñoca. Nah, non sei, pero eu algo pequeno, moi pequeno, un can pequeno, un chihuahua ou algo así. Eu... Vale, pero iso é... Abusar algo dele. singular. Un pouco máis, un can así un pouco que me deixe máis- algo ferido. Claro, É jodido. Un par de mordiscos, non? Nunca respondimos. Eu sei que unha vaca nin de coña. O meu, a ver. No, pero porque teño unha anécdota. O sea, xa probache, non? No. É que Teño unha No, anécdota. pero cando Unha vaca nin era, de coña porque xa probei. Entón, claro, cando sei era, que a vaca non cando era vaca non pequeno, podo. estaba tornando unhas becerras, pequeno, 13 anos ou 12. Estaba tornando unhas becerras Ajá. e unha volveuse tola, empezou a correr e eu albisquei. Home, sí. Total, que non sei, creo que había unha bosta, resbalei, caín. É moi veros, esta historia é moi Jodíme a veros. rodilla, pero o meu abuelo estaba descojonado porque dixo, eu non sei se tocaches o suelo, porque empezaches a correr. Rebotache. Sí que Ya pégame correu bastante outra que ocurrise isto. Pero eu sumo unha ovella, Sí. Unha ovella, vamos, baixo a fijo. Sí. Pode ser. Bueno, Un puño bon. seguinte pregunta. Algún equipo polo que nunca ficharías? Non. O sea, non Ourense lle teño CF. odio así a ningún equipo en concreto como para decir... A xente o que espera é que dixeras Ourense Xa, CF pero non. nin de coña, pero non, non? Non, ningún equipo en concreto. Non odio o Ourense CF. Claro. Mas- Algún rival do Sporting Celanova? No, a mí tampouco. E temos unha última desta tempada que creo que non che vai gustar porque non che gusta que te chamen futbolista. Entón, que sería se non foses futbolista? Podes nos decir que faz actualmente ou... Pois sí, como un pouco a actividade físico-deportiva, non? Traballo nunha clínica de fisioterapia, pois en grupos reducidos, dando así clases de entrenamientos funcionais, entrenamientos personais, pois a verdade é que é algo que me gusta bastante, satisfactorio ver como a xente maior mellora a nivel de saúde, e a xente nova pois ve así algún cambio físico, algo que creo que me dedicaría a eso, sinceramente. Guai. Mola. Sí, señor. Pois ata aquí, non? Ata aquí, a verdade é que foi un auténtico placer terte por aquí, Viti. Sí, antes de nada, Viti, imos che dar un regalo dos nosos patrocinadores de Mans do Mar para ti. Gusta o café? Gustame o café, sí. Solo tomo pouco porque non me deixa dormir, son como Sí, un a mí señor. igual. Tomo a mañá un ou dous e... Colacao ou o que sexa, pois Exacto. para ti, esa taza Pois espectacular. moi chula, a verdade que... Guapísima. Sí, señor, moitísimas grazas. Pois para ti e nada, dito, que foi un placer terte aquí, a verdade, charla moi amena e interesante. O mismo digo, non? Un auténtico luxo poder estar acá con vos, o que vos dixen antes, non? Que como estar no sofá da miña casa falando cunhos colegas moi a gusto, moi agradecido porque me convidasedes e nada, eso. Un placer. Moi ben, pois aos furiños tamén darlle as grazas por estar aí, como sempre, espero que vos gustase esta charla con Viti. E nada, seguídenos en todas as redes, suscribídevos en YouTube, dade like, activade o botón este do hype novo, a ver si nos chuta aí o... Que se faga viral, o Viti. algoritmo, aí para arriba. Sí, sí, sí. E nada, Aquí seguiremos, non? Falando, como sempre, do fútbol que máis? nos gusta.